Moi boas, benvidas a un episodio máis deste podcast Canto Conto. Hoxe estou moi contenta porque hoxe é unha conversa moi especial, nada máis e nada menos que con Laura Marín. Hola Laura, que tal? Hola MJ, que tal? Gracias por invitarme. Dios, este crossover é... Este crossover, a xente non é consciente do crossover que é non é este. consciente, de verdad. Entón, antes de entrar en fariña, dentro cabeceira. Canto Conto, un podcast de MJ Pérez. Ahora sí, hola Laura, que tal? Moi ben, dígoche ben, pero veño de estudiar lingüística. Teño o primeiro eliminatorio os estamos a luns ao venres e horrible, estou fatal. En que ano estás a todo isto? No primeiro, empecé este ano. Ai. 2 meses de UDC xa chegaron, Xa chegaron. A bromita xa non fai gracia. Xa che dixeron, veña, ti ponte as pilas aquí. Sí. Bueno, vamos volver aí. Vamos a volver a que estás facendo, pero antes de nada, porque diredes, e hoxe toca filóloga. Sí, pero no. De feito. Pero sí, pero no. Comecemos polo principio, que é... Sí, eu digo, hola, estou con Laura Marín, pero habrá xente que se cadra te coñece por outro nome. Sí, bueno, a verdade é que fai moitos anos que non escoito ese outro nome e me esquezo de que existe. Acordo ben pola miña nai, pero o meu primeiro nome artístico foi Isma Calo, sí? Efectivamente, que duro é cambiar de marca, que aí na transición igual estás cambiando de marca e diste... Non, sabes que pasa? Que eu nese momento non tiña redes, non tiña nada, entón foi facilísimo. Eu a mí, sabes que me pasou? Que cando me din conta, dixen, agora xa é moi tarde para cambiar de marca. Xa, en serio? É MJ de por vida, tía, xa quedou Pois xa así. está. Pero claro, Isma Calo, e diredes, e habrá xente que diga, e habrán outros que digan, ainda non me enterei. Bueno, pois aquí onde tedes, Laura Marín foi gañadora do Quero Cantar no ano... 2019. Entón, o primeiro que ides facer é darlle ao pause a este podcast, vale? E ir correndo a YouTube a buscar Isma Calo, que ainda está Bueno, así. non tedes por qué, tampouco. Pero é para ir... Pa poñer contexto, claro, pero... Para poñer contexto. E vedes o temazo que fixo esta muller, que eu son moi fan dese temazo, moi fan. É que, a ver... Da igual, tes moito talento. Oh, gracias, MJ, tes moito talento. O rollo xa despois ti xa que forma que irás darlle, pero o talento está aí. Moitas gracias. E ainda falábamos o outro día que eu este ano estive no Quero Cantar de Titora, non? Oh. E falamos de ti, porque nós lembrámonos da xente que pasastes. Janou Noelia. Janou Noelia o ano pasado. O ano pasado, estou super pouco actualizada, Sí, perdón. sí, Noelia, outra caixa para abrir, É que coñecida a miña, entón... É que Noelia, Noelia, Noelia. mandosche un saludo, sabes que te quero moito, Noelia. Saudades a Noelia, eres unha crack. Noelia Perpetuo, cuidado, anota de nome, pero Laura Marín, bueno... Non anotedes non que irades, que xa é famosa. Ora entraremos nesto. O caso é que precisamente lembrámonos de ti porque estábamos facendo como pois, cos que gañaron este ano, falábamos de xente pois, que gañou outros anos e así é dicir, buah, que talento pasa por aquí. E independientemente xa dos camiños que escolla cada un, tía, fíaches un temazo. Ai, gracias. Un temazo que despois te direi algo de min que ten que relación con ese temazo. Ok, vale. que Entón, intriga. gañadora do Quero Cantar, para que logo digan, pois estas cousas valen para impulsar o talento. Efectivamente, vale. sí. Pero aquí vamos, só vou contextualizar. E agora vai vir unha cousa random. Vale, vou pedir a túa colaboración para que me axudes a facer
algo random. Vale, Eu veño de audiovisual, entón eu quero maxia aquí. Va. Improvisación. E encendeuse o chip de, ostra, teño que chamar a Laura para o podcast, porque nun capítulo anterior, e agora contextualizo, que aínda non saiu, pero que en quen este escoitando isto xa está publicado, con Leti da Taberna, Ajá. estábamos falando dunha cousa, non? Que era da pregunta estúpida que suelen facer de por que en galego, non? Entón nós dixemos, jaja, é que sí, sempre preguntan o mesmo, nin que estivéramos cantando nun idioma rarísimo. Entón encendeuse unha bombilla e dixen, Boa, eso. que nos pregunten a nós en galego é unha marcianada. Eu, por exemplo, podo entender que a Laura Marín lle pregunten por que en ese momento, a MJ do pasado non sabía en que lingua cantas ti. É lóxico, é normal. Entón, dixo de todo, menos a lingua que é. Entón, vamos facer ahora unha cousa rara, que é mandarlle unha mensaxe a MJ do pasado, Sí. dicindo en que lingua cantas ti. Entón, para, MJ do pasado, son MJ do futuro, estou sentada aquí con Laura Marín, estás metendo a zoca, porque a lingua na que canta Laura Marín é... Serbo-croata, bien! Bien, e ti estás dicindo de todo menos eso. Ahora sigue co podcast, pero é serbo-croata. Bueno, pero gustaríame añadir que é un debate presente nos países onde se fala en todo o mundo. E dicir, eu podo argumentarche porque eu uso serbo-croata, pero alguén que di croata, bosnio ou montenegrino non está dicindo algo incorrecto. Sexa como sexa, non é albano-kosovar. No. Bueno, en Kosovo falase serbo-croata, sí. Pero albano-kosovar non é unha lingua, non? Claro. É un xentilicio, por así dicir. Pois eso é o que dicía MJ do pasado, decía, eu era algo de... Eu sabía que era como A ver, estás unha preto. palabra de... Estabas preto. Eu canto un montón de cancións de Kosovo, moitísimo. En serio. Ahora vamos ter... Mira, eu prefiro quedar de ignorante e que a xente aprenda cando a min que ir de listo. Pero non te preocupes, muller. É que para eso estás ti aquí, para resolverlos a estar. Entón, ahora vamos contextualizar, porque é dicir, ti eres de onde exactamente? Eu son coruñesa de nacemento, pero miña nai do son e eu son moi do son. Eres moi do son, verdad? Así que góstame dicir que son do son, sí. Pero unha galega moi galega, como acaba cantando? Esa é a gran pregunta. Entón, tal e como nós dicimos que cando nos preguntan por que en galego, máis que responder, dache ganas de lanzarlle unha zapatilla á cabeza. Claro. Home, entendo que eu che pregunte isto. Ten sentido. E sobre todo quero un pouco transmitirlle iso á xente, sabes? Porque eu, é dicir, non necesito facerche esa pregunta e ao mesmo tempo sí, porque morro da curiosidade. Normal, claro. Sei teorías. Sabes teorías? Sei teorías, porque, e ti sabes por qué? Porque resulta que, bueno, xa sabemos que ti tiveches un profe moi guai de música. Sí, no Cornide. Que se chama Richie Casas. Para min o profe Marcos. Para ti o profe Marcos. Que verá, Richie en función do contexto vai cambiando de nome, sabes? E fai ben, non? E fai ben, Distingue os personaxes. Richie, ti sí que sabes de marketing, non o resto. Non nos. Richie, diredes, de can fala esta? Que, bueno, Richie é un musicazo, de sobras coñecido, toca con moita xente, e eu teño a sorte de todos os ventos que escoitades por aí nas miñas cancións, Richie. O saxo que me acompañou durante todos estes anos da xira da Luz Prendida, Richie Casas. Que sorte tocar con Richie, e que sorte que che dera clase, tivo que ser super guai. Pois de feito, Richie Casas, que ás veces esquésome, porque, bueno, onte fixen 2 entrevistas en serbo-croata, naturalmente, e unha das preguntas foi como empezaches a tocar a guitarra. E eu tuve que pensalo, é dicir, o teño tan atrás que tive que pensalo. E con 11 anos, cando iba en sexto de primaria, o sea, fai agora 8 anos, madre mía, Richie Casas ensinoume a tocar na guitarra mi menor e la maior. Cando non sabía nada, o sea, que o culpable de que eu tocara ao principio a guitarra foi Richie Casas. Imagínate. E así empezou todo. Sí. E así empezou todo, porque eu quero que me contes un pouco como
bueno, eu imagino que pasaríache pois, como a moita xente que ao final facemos música que é algo que está aí. Sí. Sabes, que está aí, que queres facer. Non, o sea, tes como inquietude de querer cantar, de querer tocar, de querer expresarte a través da música. E no teu caso un pouco como foi? Pois, sempre todo o mundo me pregunta, sobre todo nos Balcáns, que si de quen teño musicalidade, non? Que si me cantaban, que si miña nai, que si meu pai. A verdade é que veño da familia menos musical que te podes imaginar. Miña nai é a persoa menos musical que coñezo, non escoita música. Meu pai escoita, pero escoita Phil Collins, V40, tampouco é un melómano que escoita Strauss, non? E a verdade é que non recordo, o sea, recordo cando era nena o que máis me gustaba eran os videoxogos. E bien. Por aí, pero cando tiña 6 anos, no 2010, saiu o disco Loud de Rihanna, temazos como S&M, Men Down, Only Girl in the World, e con ese disco eu atopei, con ese pop mainstream, atopei esa pasión de wow, fajo isto e é unha sensación que nada máis nesta vida me dá, non? Sempre me gustou de cantar, pero como supoño que a todas as nenas, máis ou menos esa idade, e con 10 anos empecéi pola miña existencia a ir a clases de canto con Ángeles Dorrio, un besazo para Ángeles Dorrio, unha crack. Unha crack, Unha crack non, o seguinte, eu levo, sí. xa vai facer 9 anos que vou a clase con ela, e non foron poucos os retos que tive nestes anos. Como se nota aquí a pegada de Ángeles, De verdade. Ima, fora bromas. O sea, eu subo e agora estou pois cuns retos que non son tal vez moi típicos, ¿no? E ela Claro. sabe adaptarse a todo e sabe axudarme e tal, e a mellora con ela foi indescritible. Ostra, e xa dende os 10 anos, que eu pensaba que era algo quizáis máis reciente. No, mira, con 8 anos, miña nai, bueno, meus pais están divorciados, miña nai ten outra parella estable, máis meu pai desde que eu era moi pequena, e coa familia do home da miña nai, tiñamos o costume de ir a cear os venres e os sábados e despois ir a un karaoke de Santa Cristina que agora está pechado, se non me equivoco. Pode ser. Que levaban uns irmáns holandeses. E eu nese karaoke, bueno, ti dicindo, aquí para ir entrenando está genial. Liairo. A máis acórdame que cando entrábamos estaba entrando, non había ninguén, o sea, estaba abrindo, se escoita esta miña profe de lingua galega vai me matar. Estaba abrindo, eu estaba sola e xa pedía cantar algo, non? Tal, e eu cantaba e me encantaba a sensación. E os dueños dicían, que pena que cantas tan ben e non hai ninguén. Tal, e eu dicía, a mí dame igual, eu montaba uns shows e agora xa falaremos do que fago agora, esa familia, todo o mundo me di, cando víamos a Laura con 8 ou 9 anos, que era o micrófono máis grande que ela. Perdón, público, nada. que cousas técnicas. Seguir, perdón. O micro era máis grande que Era máis grande claro. que a min, e todos dicían, xa se lle vía daquela, que ela tiña un tal. Con 11 anos, gracias a Richie Casas, empecé a tocar a guitarra. Que guai. Con 14 toquei o ukelele, era o instrumento de moda naquele entón, Sí. e con 17, 18 empecé a tocar o teclado. O teclado, efectivamente. Eu vexo, eu descubrinte cando foi o do Quero Cantar. Sí. E como, nada, pois simplemente, fora a mítica, claro, tamén, gravaches con Paco Pacolas. É verdad, sí. Entón, Foi o produtor. Claro, eu con Paco gravei o disco de Cassandra, e gravei algunha cousiña máis, pero sí que lembro de a mítica de que Paco compartira, entón a min chamarame a atención, Sí. entón vino, que crack está a rapaza. Eu acórdame que daquelas a caras falan de ti. Pode ser? Pode ser, non sei, porque isto que, perdón, en que ano foi que xa mo dixeches, pero xa. A ver, janeiro o 24 de novembro, porque vai facer 4, porque la fecha é o específica. cumpleanos, o aniversario dunha amiga miña, moi boa. Vale. Entón, foi o día do concurso e tal, 24 de novembro de 2019. Sí, ostra, tía, que non hai tanto. É que eu flipo con é que non te des idea de quen é esta muller. É que non te des, de verdade, xente, o sea, eu en parte querer conversar contigo, non pode ser que en Galicia moita xente non sepa da túa existencia. Gracias. É que andades buscando Shakiras por aí, andades buscando Shakiras e non vedes as Shakiras que tedes diante das narices. Gracias. Con todos os meus respetos, tirón de orellas ao público, que ás veces zajades vos con dúas cousas e non vedes máis alá, porque Laura
é unha crack, o sea, Gracias. eu dixoche unha cousa, pero é que eu pensaba, o que isto debeu de ser alá por 2015, que non, que estamos falando de antes da pandemia. O sea, eu 5 meses eu antes. saquei falando de ti hai 3 días, como quen di. E ti daquela ainda estabas no instituto, Cuarto da ESO. facendo ese temazo que Gracias. é un temazo que non é pa nenos, que é pa adultos tamén, que te digo en serio. Incluso cando dis que somos feos os marxinados e suspendemos bioloxía, eu non me acordaba disso. Eu sigo sendo fea, marxinada e suspendendo bioloxía no momento no que escoito a canción. Dios, de verdad, é que 2019, que non hai tanto. Non hai tanto. Final de 2019. É que final de 2019, vai facer 4 anos é este mes. que ainda non fan, o sea, fan 3 anos contados, casi 3 anos e pouco, e que evolución pegaches. O sea, é que é que cambiaches de nome. Sí. Empezaches a facer vídeos en internet. Sí. Vamos falar ahora do tema lingüístico porque é un melón. É un melón. Pero é o meu tema favorito. Pero ti dixeches, voume centrar nesta lingua. Espera, repíteme. Serbo-croata. Serbo-croata. Voume centrar en serbo-croata, isto ten unha razón de ser. Sí. Vou ir a full con isto. Cambiaches tu nome, empezaches tamén se veu, pois a túa evolución de, pois que empezaches cunha guitarra, que cambiaches pa outra, que eu isto viveo moito, sabes, de decir, é que me encanta ver como a xente vai medrando. Es que lo disfruto un montón. Entón, esta vai cambiando de guitarra, despois está co teclado, despois empezas a facer tamén as túas redes sociais, empezas a facer diversas cousas, non só cantas, tamén moitas veces que faz, trasládalle a esta xente un pouco, é como trasladarlles cousas da nosa cultura galega. A min chámame ambasadorica, que é embaixadora. É que me encanta a pronunciación dese idioma. E eu, porque son un pouco trosmiña cas linguas, que sendo trosma, digo, ainda falo algunhas, sabes? Que linguas falas? Eu falo galego, castelán, portugués, inglés, algo sei, debería poñer máis pilas, e estou aprendendo francés. Sí, tu parles français? Oui, mais très mal. Très mal. Mais c'est normal, le français c'est pour moi la langue la plus difficile du monde. Apagade o micro, que se vaya de aquí. Por que falas francés tamén? Porque eu fixen un bacharelato, non é? Pero ainda así, tía. Un besazo a Begoña de Blas, a miña profe francés unha crack tamén. Ça va, Begoña? Ça va bien? Non. E esta pava, ainda por riba, ahora mismo estás estudando filoloxía? Bueno, galego-portuguesa, pero os 2 primeiros anos son xerais para español, inglés e galego-portugués. E por que galego-portuguesa? A ver, que claro, aquí eu vou soltar aquí. Dalle. Dejamos que, xa te contarei despois, imagino, pero este ano tiven que tomar unha decisión de son unha Britney Spears e dicir, teño éxito, fama, cartos, pero me volvo tola, ou son máis paciente, fago cousas que me gustan menos e teño un futuro asegurado cando teña 25 ou 30 anos, non? Encántame que abras ese melón. E decidín irme polo segundo camino, que a ver, experiencia UDC recomendadísima, xente maravillosa, risas aseguradas, pero la broma ya non é un chiste. No momento no que o profesor Celso Álvarez Cácamo me comunica que este venres teño que facer un parcial eliminatorio de lingüística, a bromita de UDC deixa de facer gracia. Volvemos á vida real, pero escollín filoloxía porque, bueno, sempre, a ver, meus pais, porque a xente, claro, eu desde que fixen o do quero cantar me movo moito en moitas conversas, en moitas, isto que se fai aquí na nosa terra. Sí. Tiven a oportunidade de coñecer a Ana Pontón en Ostras. maio, tivome en conta Mercedes Queixas, é unha conversa en San Andrés, quero dicir, estou metida neste rollo. E non teño, o sea, os meus pais non están para nada metidos nese mundo político, nin para nada. Miña nai agora empeza, miña nai ata certo punto neofalante, empezou a usar o galego de forma continua, sempre fará 2 anos, máis ou menos. Pero eu sempre senti sempre fui moi patriota, moi patriota. Creo que incluso hai xente que é patriota e xente que non é patriota, eu sempre fui moi patriota e sempre cando iba ao instituto na ESO, a que máis me gustaba era galego, a asignatura, con outras, no? Pero galego era que máis tal.
E sempre, cando, acórdome en bacharelato, tiven a un profesor, bueno, Caiferos, que solo por dicir o nome xa seguro que viñese un par de xente, outro crack, e recordo darme materia con el e querer dar máis. Sí. E en segundo bacharelato foi complicado, porque é segundo bacharelato, pero quería dar máis, no? E no momento no que quixen de estudiar, sempre quixen facer estudios universitarios, no? Porque sendo unha persoa de humanidades, os ciclos pois non dan moitas oportunidades. Así que despois de moita reflexión e moitas decisións, pois acabei aquí en Filoloxía Galego-Portuguesa. E acabaches aquí, guau. Perdón por tanto rollo, pero un tema... No, guau, pero é que esta muller, de verdad, a mí explota o cerebro contigo, en serio. Claro, escolliches este camiño, claro. Discúlpame, sobre todo escollín isto porque mirando cara ao futuro consideraba que ser profe de galego en escolas ou privado ou para xente que non fala galego, simplemente ser profe de galego, era o mellor balance entre estabilidade económica, horario e algo que me fixera feliz. E tamén isto é moi guai, en Zadar, Croacia, hai unha facultade de galego. É que isto xa che iba a decir, ou ir a Croacia ali a dar clases de galego. É o plan B. O plan B. O plan A é non ter que ejercer desto nunca. Xa, é que, claro, é que eu flipo de... É que eres novísima, tía. E tes a cabeza super... Bueno, madre mía. Eso porque non me ves de festa ás 5 da mañá. Isto son... Claro, pero todo hai un balance, claro. Que isto sona paternalista ou chamalle X, pero non o dixo dende ese punto, dixo eu que me dera a mí a tua edad, tío, ter un pouco de un pouco máis de luz nese aspecto, sabes? Porque eu sempre fun de nadar no medio do caos e ir lidiando cola corriente según tal. Cada un con seus procesos, sabes? Pero, se non me vistes en película nas 5 da mañá, probablemente terei que ir por ali, rollo así, cuns prismáticos, rollo a ver o panorama, pa un videoclip. O rollo é que sí, moito non sei que dis que no instituto, que non sei canto, e paralelamente, sacando tempo de non sei onde, estabas ti, rollo, yo me lo guiso, yo me lo como, aprendendo serbo-croata. Sí. What the fuck? Sí. Bueno, queres que abramos ese melón? Quero abrir ese melón. Perfectísimo. É que todo o mundo quere abrir ese melón. A xente está aquí para ese melón. Encántame falar deste tema. Sí, é que eu pensando... A ver, tamén che digo, ti calqueira cousa, dime, pasa a palabra. Non, porque eu quero che contrario. abrir moitos melóns. Sabes que pasa? Estou cansa de falar neste tema en serbo-croata, porque teño que explicar esta historia en serbo-croata, tal vez. Pero en serio, en Galicia, o sea, en Galicia, cero entrevistas. A ver, no, sacaronme na portada da Opinión en marzo, salín na revista. Encántame de sacarme na portada. Sacaronme porque eu non o pedín. Un día un tipiño faloume por Instagram. Eu dixen, sí, claro. Mira, por eso dijo sacarme, non? Despois firmas un autógrafo. Despois, eso, Loli Gómez, a revista, que encántame, porque a revista é un programa que eu vexo con frecuencia, entón fixme en abril ou en maio, non sei. Pero bueno, non é para nada común. Eu, mira, a última vez que fixen algo en galego, se non me equivoco, foi... antes do verán. Ching. Que agora alguén me dirá, fixeches isto tal, pero entón foi algo... Por exemplo, Ángeles Dorrio ten un podcast e invitoume e gravámoslo en febreiro, se non me equivoco, pero que va, para min eu son como Hannah Montana, de que vivo, sabes Hannah Montana? Sí, que coa peluca loura era famosa e morena, as coñecían só os dous amigos que ten. Sí. Pois eu son un pouco Hannah Montana, sí, porque aquí na Coruña non teño esa vida de, sabes, de entrevistas e de non sei, para nada. Claro, é que, a ver, xente, vos buscade Laura Marín en Instagram e ides ver, a ver, é o de sempre, que si non sei que si seguidores e tal. A ver, tío, vale, sí, non é o máis importante da vida que teñan seguidores nas redes sociais, vale, pero mira, deixade vos de lerias. Entrade en Instagram e buscade Laura Marín e contádesme, vale, contádesme e decidesme se non vos cae a cara de vergonza de non saber que esta mulleraza con este talentazo é que daqui, de Chorbo. Que andades por aí buscando Shakiras. Tedes Shakira na Coruña.
Ai, Dios, que me acabas de dicir, Dios mío. Pero, a ver, en serio, é dicir, en que momento? Claro, vale. Aclarar que non teño familia de alá para nada. Meu pai é fillo dunha muller, dunha coruñesa de nacemento e dun castelán. En miña nai é de Baroña do Son e de ali de toda a vida. O sea, porque a xente sempre me di mira, houve un rollo, como se chama? Un rumor de que miña abuela era de Birchko e que se chamaba Fagreta e todo o mundo empezou a dicir. Pero ese rumor por parte de quen? Dos da lá? Nos dá lá, claro, que, claro. Que lles encanta tamén. E logo tamén que, o sea, rumores por min hai, non sei que. O Sálvame de Croacia empezou a inventar cousas. Pero a realidade é que son 100% pois ibérica, por así dicilo. Non se nos poñemos a mirar antepasados. E cando tiña 9 anos, escoitei, porque hai unha serie, a serie principal de Playhouse Disney. A ti tocouche ver Playhouse Disney? No. No. Isto xa delata moitas non cousas. Pasa nada, non pasa nada. Bueno, pois en Playhouse Disney había unha serie que a mí me gustaba moito e sigue sendo unha serie que considero maravillosa, El oso de la Casa Azul en castelán, en inglés Bear in the Big Blue House, serie americana que triunfou moitísimo en toda Europa, un verdadeiro hit da xente da miña xeración dos 2000. E eu lembro, era Nadal 2014, se fajo contas, 2013, por aí. E escoitei un vídeo que era a canción desta serie en 14 idiomas. Claro, noruego, francés, portugués do Brasil, non sei que, 1000 idiomas. E ao final era serbio, porque era da televisión de Serbia. A canción decía Dase gramo. E a mí, eu escoitei eso con 9 anos e fixen cling. O sea, sentín algo. É que... Dios, é que iso é un flechazo. Como se me viñera o Espírito Santo. Sí, tía. En plan, boom. É algo que de verdad que cando teño que explicarla tamén dá vergüenza, porque parece que estou tola. Tía, no, que a ver, aquí hai un componente un pouco místico. O sea, quero dicir, claro. non querendo aquí sacar un guión. Non estamos en cuarto milenio. Quero dicir, non estamos en cuarto milenio. Poderíamos estar se quixéramos. La nave del misterio. Porque este un día... Yo soy Iker Jiménez. No, pero é dicir, que é cando menos... Ostra, chama a atención, sabes? É dicir... É que eu xenuinamente... nunca vou ter resposta, pero xenuinamente espero o día que me faja unha proba de ADN e salga 80% balcánica para darlle unha explicación. Porque créeme que eu son a primeira que quere saber explicación. O sea, eu son moi creyente. Iba a dicir cristiana, pero bueno, en xeral todas as religións abrámicas son do meu gosto e do meu interés. Son creyente pero moi individual, ¿no? Creo que a vida espiritual é algo totalmente individual. É como que eu no meu interior, na miña alma, nos meus sentimentos entendo o que me pasa, pero claro, cando teño que verbalizar xa vale, crack, ¿no? Xa Pero bueno, escoitei no con 9 anos e chamoume a atención moi, o sea, que foi algo inexplicable. E entón hai un vídeo que é unha parodia que sigue estando a día de hoxe en YouTube e se chama, porque a serie lá era Medo, Veliko i Plavo i Kući, que lembro-me que daquela copiaba o nome nun papel para poder copiarlo a YouTube e agora Medo, Veliko i Plavo i Kući. Hai de selo da Selimo. É unha parodia que a día de hoxe sigo sen buscar, sen entenderlle a gracia, pero en fin. E esa parodia era o vídeo da serie cunha canción de Šumadija, que é unha rexión de Serbia, de fondo tradicional. E escoitei típica canción de Šumadija, claro, agora sí, non sei, 200 encanta que digas típica canción como si sabes, é dicir sí, típica canción de toda a vida que vos sabedes, Šumadija para arriba, Šumadija para baixo. O sea, sí, pero sí. Vamos ter que facer un derivado deste podcast que dixa hoxe con Laura Marín e cada día explicar un pouco, porque non estaría mal, rollo, abrir un pouco as mentes a máis. Realmente eu dixoche, só por facer un inciso, que algo que me mola moito da música desas rexións é non sei, tía, non sei como dicilo, as melodías, a combinación, sí, incluso. É que hai algo e notase. Hai algo. Espera, igual vou dicir algo que non é, pero no teu temazo algo diso hai. Ti crees? Eu noto algo, A ver, tal vez chamame a atención.
A combinación de acordes. É que Sí. a canción... É que, tía, non sei como Pois é super definilo. simple. Non sei ni cales son. Cales son? C, D, M, A ou algo así. Non sei, eu depois, se queres, vou buscar a guitarra. E meto-che nun compromiso. No, por favor. Pero bueno, perdón que te interrumpí, porque Non te dicías a preocupes. música típica de... O sea, estaban Sumadia. facendo como unha especie de parodia, que era o tal vídeo ese, Cunha canción de Sumadia. de Sumadia, sí. E escoiteino e, buah, outra vez esa sensación, hijo. Buah. Que me encanta. É que é algo, xuro que non sei como explicar, pero, sí, pero eu enténdote. algo, e hai xente que me di, ai, a min pásame como a ti, a min gustaba a música árabe, e dixo, No. o sea, sí, Sí, pero por exemplo, a min desde moi nena, por Richie Casas tamén, me encanta a música de Malí. Richie... Por Richie descubrín a Salif Keita, e é un dos músicos que, o sea, de feito, hoxe pola mañá, cando fixen un almorzo, estive escoitando un álbum de Salif Keita. E encántame a música de Malí, máis que de Malí, desa zona, Malí, Senegal, Sí. África, o oeste, noroeste, no? Que é unha etnia, en verdad, moi grande, que se chaman os Bambara, e teñen a súa lingua e tal. E a pesar de que eu me informo e me gusta, eu non teño esa conexión con Malí. Claro. Quero dicir, moita xente me di eso de ai, a min pásame como a ti, e eu a día de hoxe non coñecín alguén que tivera esta experiencia até tal punto de dicir, sí, porque non foi algo que eu escoitei de nena repetidamente. Escoiteino unha vez e foi un clic instantáneo. É que, sabes que pasa? Claro, a min cousas polo estilo sí que me pasa tanto coa música como coa cultura portuguesa, pero hai trampa, sabes? Porque, Hai trampa quero dicir, ao final eu son 50-50, o sea, eu son 50-50 literal e legalmente, sabes? Son daqui e son dalá. Entón, quero dicir, sí que noto, sabes que ás veces din que hai cousas que non se compran, que se herdan e tal. Sí. Eu sempre pensei, isto son pamplinas, pero sí que empezo a ver, sobre todo ahora de adulta, recoñézome en certas manías, recoñézome nas manías ou en cousas ou en dejes ou en tonterías que ás veces dis ti, isto é imposible que fagas isto como a fai teu avó, este xesto ou este tal, vas e falo, sabes? Son cousas que habrá quen diga, eso son pamplinas, e habrá quen crea neso. Eu, polo menos, estou no vendo, sabes? De que hai cousas que notas que é como que xa che vai na configuración interna. Sí. Sabes? Entón, é dicir, eu sí que, por exemplo, lembro de a primeira vez que o meu contacto co fado de, non, a ver, fado escoitas en moitos sitios, pero de notar así como unha conexión, foi unha idade na que realmente é que a quen lle vai gustar o fado esa idade, sabes? E xa namorei, que pasa? Eu notaba que había cousas por dentro que en me influían, ao igual que eu entendo que moita xente cando escoita o folclore, a nosa música tradicional e así, que notan como que algo se dentro, remove dentro. sabes? E, sin embargo, eu nunca fui moi... O sea, nunca notei ese mismo sentimento. Ahora é cando vou gañar inimigos, pero é que non o dixo en plan mal. Nunca o notei tanto co folclore galego, pero sí co portugués, tía. Sabes? Pero é normal. Claro, oye. quero dicir, sí que co portugués é como que empeza aí o rollo, xa empezo como eu sabes, como unha botella de Coca-Cola cando a xitas. Co galego non me pasa tanto, que non quero dicir que non me pase, pero pásame moito menos, sabes? normal, Pero muller. que pasa? É eso que dis ti, bueno, vale, pues eres un pouco de aquí, de lá, pues tal, bien, vale, moi bien. Pero o teu, claro, que veña aquí un científico voluntario a facer un estudio. Sí, bueno. En fin, hai moita, o sea, non teño respostas a día de hoxe, pero hai tantas cousas polas que non teño resposta e Bueno, non me xa. preocupa, entón, Xa. sigo. E, bueno, retomando porque si no, é que é unha historia moi longa. Sí, sí. Eu empecé a investigar e descubrín artistas que para min a día de hoxe son lei, Silvan Armenulic, Tomas Zdravkovic, Rade Šaurosević era quen facía esa canción, Tozovec, Ana Vekuta e bueno, Ana Vekuta xa é máis nova, pero, en fin, moitísimos artistas destos tal, e eu durante un ano, máis ou menos, estive escoitando esta música de forma compulsiva. Non lle contei a ninguén, claro, a xente sempre me pregunta nas entrevistas tal, como reacciona o teu entorno? Que foi moi pouco a pouco, non? Durante un ano
escoitei un montón de cancións desas, tal, pero non lle contei a ninguén porque tampouco... Que eu escoito música de todo o mundo, realmente. Claro, querín que foras tú un asasinato. Claro, o sea, sí, estou non contando, madre mía, pero quero dicir, eu con esa idade, un ano despois, tamén pasei un ano escoitando de forma compulsiva música de Malí. E non o fun contando porque non é algo que me parece que teña que ir contar. Sabes, claro, hai cousas... claro. Mira, por exemplo, este fin de semana vin un... Como se chama? Un musical israelí de Yoram Gaon e teño a canción aquí en hebreo. E non teño pensado aprender hebreo, nin teño pensado ir a Israel. Quen te vería a ti, rollo, pois ahora vou empezar a aprender hebreo. Claro, entón, aí ainda non era crucial. E aquí hai un período de tempo de 5 anos, desde que teño 9 a 14 anos, no que, claro, porque añadir que eu non sabía nada. É dicir, eu no cole ensíname que no mapa de Europa hai o estado de Croacia, o estado de Bosnia, o estado de Serbia, e a miña mente pode recoller eso como Francia, España e Italia. É dicir, o concepto de Yugoslavia a min chéjame moi tarde, con 13 e 14 anos, máis ou menos. Nese momento non tiña ni idea e realmente non supe encontrar que idioma era ese, porque había tantos nomes e tantas cousas que non sei. E nestes 5 anos pasa unha cousa moi interesante e é que eu escoitei esta lingua de forma esporádica, sin querer, na tele, 3 veces e esas 3 veces a min se me levantou eso. Guau. Claro, imagínate o momento no que eu sei que a lingua que se fala en Montenegro, que a lingua que se fala en Bosnia e que a lingua que se fala en Croacia é a mesma. Claro. Nese momento dixen eu, xa está. O sea, non necesito saber nada máis. Pasoume con a Dio de Kness Eurovisión 2015, creo. Pode ser. Unha película de Penélope Cruz que vai sobre a guerra de Bosnia. Ajá. E con Molitva de Mario Serifuc. Dicen Croacia e era Serbia, pero bueno. E con Molitva de Mario Serifuc. E claro, eu descoitei, o sea, estou falando en 5 anos. Claro, eu agora, desde a miña perspectiva, podo enumerar. Aquí tiña 12 anos, aquí tiña 13, pero non o sabía. Claro. E despertábame eso e dicía, esta sensación, como cando te enamoras, como que di, ¿no? Que ves esa que persona e o sistema nervioso che pon mal. Entón, con 14 anos dixen, non pode ser, isto hai que solucionalo. Cando chegou o verán de 2018, dixen eu, vale, hai que investigar. Vimos investigar. E empecé a aprender esta lingua sin saber que estaba aprendendo. Entón, simultaneamente, eu empecé a aprender croata, bosnio e serbio. Pista, é a mesma lingua. Claro. Pero claro, ti estabas ás cegas total, claro. Totalmente. Que pasa? Vin un par de documentales, como que me quixen informar. O sea, non houve un día, foi algo de moita investigación, de moito internet. E con moitos documentais, que pasa? Que os documentais que hai en castelán en YouTube, que serán, non sei, 20 de 40 minutos, os sei de memoria. E eu dixen, se quero saber máis desta xente, teño que falar a súa lingua, porque había xente que dicía que era o mesmo idioma, había xente que dicía que non sei que tal. E eso quería sabelo eu, se era así ou non. E empecé con 14 anos, e agora teño 19, e o resto é historia. E despois o tema de redes, que é un tema crucial, eu empecé a gravarme para YouTube cando tiña 11 anos. Porque eu era super fan, claro, a mí tocou Xeración Rubius, Auronplay, claro. Wismichu, sí. E despois a mulleres Ron Roloff e todas estas. Así que eu, de ser youtuber, era algo totalmente presente na miña infancia tardía, como que di, ¿no? E empecé a gravarme, pero con vídeos de tag, me pinto las uñas, tag non sei que, ¿no? Cando tiña 11 anos, cando tiña 13, que tiven a miña época emo, tocaba algún cover, porque me dixían os meus amigos, tal, de Nickelback, ou de Evanescence, de Linkin Park, destes grupos, tal, pero era algo como esporádico. Ata que con 14, 15 anos, non me acordo cando, empecé solo a gravarme cantando en serbocroata. Dios. Non foi unha, o sea, seguro que foi unha decisión da noite á mañán, pero foi todo moi progresivo, sabes? Pero daquela ainda estabas, é dicir, cando ti empezaches así a cantar, temiñas e tal, máis ou menos xa comezabas a ter certo dominio da lingua ou trampeabas? Eu sempre digo, os 2 primeiros anos, eu ata que tive 16 anos e pico, non sabía falar serbocroata. Eu teño visto episodios enteiros desde de grande, de Nicas Niecas, no películas enteiras, e entender 10 palabras en 3 horas. Wow. Que pasa? Que dicía eu, en algún momento vou non entender. Porque sí, quero dicir, sí. Esto...
sempre, agora todo mundo me pregunta, ai, cal é a chave do éxito? Sí, Cal é ai, non sei Dios, que? de verdade, esas preguntas. Non rendirte. É Uf. así. O sea, xenuinamente, o único que fixen foi ter un pouco de creatividade, é Sí. dicir, tes que adaptarte aos tempos, non? Xa, E nas redes todo cambia de mes a mes. sí. Aproveitar oportunidades, ter un pouco dos dedos de frente, pero non rendirte. É así de fácil. Xa. É que é certa unha cousa que é, jova, pénsalo en frío e dis, ostra, eu aquí, en Coruña, a uns cantos kilómetros Claro, desa eu nunca tal, viaxei. claro. E é como o rollo de esa cousa, non? Que a priori se o pensas en frío, non? Cando nos plantexamos certas cousas e o falas con xente coherente que che vai dicir, pa onde vas, neniña? Pa onde vas? Tiven que escoitar unha de comentarios. Xa, é como o rollo, esta loca esa, bueno, pois a loca esa, señoras... A loca esa está triunfando, mami. A loca esa, claro, que pasa? Vamos poñer en contexto, porque é decir, sí, hai xente de Galicia que te sigue. Sí, de feito, a miña profesora de gallego deste ano cheguei o primeiro día a clase e me di ai, eu che coñezo. Eu, claro, cajada, como que me coñeces? E díxome, é que vin que che seguían varios amigos, típico en Instagram, non? Que Sí. che pon tal, e mirei che tal, e vin tal, non sei que. E de feito, unhas semanas antes subirei un vídeo do reintegracionismo explicando en serbo croata. Ostra, A ti ostra. to. Pero eso está ben, porque así cando veña algún dicindo quero aprender galego e non entendo ben certas cuestións que poida haber ou así, pois bueno, menos mal que estás ti aquí, ou algún vídeo que eu che teño visto de pois das letras galegas, de non sei que, ou de Sí. cousas concretas, de mola, porque é un xeito de, ostra, ao final estás falando da cultura galega, a xente desa zona na súa lingua, tío, é que non... O sea, que máis lle pides? O ceo. Algo co que me atopo moitísimo é, porque cando me chaman aquí na Galiza Sí. para cousas, casi nunca claro. é para cousas relacionadas con serbo croata. Claro. A mí esta invitación faime moitísima ilusión porque estou falando realmente do que eu fago en gallego, pero como que incluso a xente implicada en todo o tema non acaba de entender que eu non quero ser música galega. Claro. Non quero ser profe de galego quero ser, pero non é o meu plan A, non? Claro. É que, o sea, eu teño clarísimo a miña prioridade son os Yugoslavia. Sí, E sí. parece, hai moita xente tamén que non entende que eu queira que a miña lingua siga sendo gallego aínda que non me dedique aquí a algo. É que eu creo que Sabes? isto, o sea, a mí isto pareceme moi interesante, porque non sei, era algo que, o sea, que hai moitos melóns posibles, non? Sí. Por exemplo, este melón abrino con Pablo Meixe, pero ten un enfoque completamente distinto. De como unha persoa que o seu obxectivo principal era quero dedicarme ao humor. Sí. Quero vivir disto. Esta é a miña meta. E fixo humor en galego durante moitísimo tempo. Ninguén lle deu unha oportunidade, non lle abriron portas. E as portas que se lle abriron pa comer non daban. Vale. Claro. El comezou, pero por tantear a facer humor en castelán, comezou a aumentar moitísimo o seu público e a día de agora hoxe sí. está niso. Vale. Con isto non quero dicir, no, faino en castelán e irache mellor. Non dixo eso, non estou dicindo eso, porque a mí non me terxiverse de las palabras. Non estou dicindo eso, que estou dicindo? Que ás veces o noso propio público, o sea, o público cara ao que nos diriximos, danos as espaldas. Sabes, eu non dixo que, por exemplo, eu sí que teño a sensación, sinceramente, ti, por exemplo, tes clara a túa meta, pero eu, por exemplo, que o sea, o meu repertorio ahora mismo é 99% galego, Sí. porque teño dúas cancións en portugués, unha do ano Catapum Chimpum en castelán, que aí está de forma simbólica, pero teño dúas cancións en portugués. Cantarei máis en portugués? Obviamente sí, porque é a miña lingua tamén. Que me encantaría, por exemplo, a mesma venada que tes ti, pero que a teño co francés, de que tamén teño como unha... o teu será corazonado, o meu é obsesión, que eu quería cantar en francés, tamén. Para mí é un horror cantar en francés. É chunguísimo a nivel colocación, é chunguísimo, verdad? Sí. Igual teño que poñerme a facer os coros a ti. Vou de gira detrás de coristas así, facendo así, tal. Pero quero decir, ese é o rollo, que pasa? Teño a sensación
de que cando vou dicir eu, digo moitísimos máis artistas, vale? De que, vale, despois gustarás ya máis ou a menos xente, pero teño a sensación que despois de 10 anos de carreira que non lle chego a todo o público que lle podería chegar. Sen dúbida. É dicir, aínda estou nun momento no que eu dou un concerto e ven a xente a comprar o disco e di, que descubrimiento, e eu, carai, é que calqueira día descubríasme a tumba, sabes? Que non podo... Sí. Non, que lle vas dicir a xente? A xente non ten culpa, é dicir, e a culpa é toda miña? Pois tampouco sei, o sea, máis eu fago o que podo para chegarlle a xente, pero moitas veces aquí en Galicia teño a sensación de que nos movemos moito en los booms, non? E de Sí. repente hai un boom, dáselle moitísimo bombo a ese boom, a nada máis, e o resto, pois xa encaixate ti como podes. E non é unha cousa que diga eu, queixaste ti se non que hai público, que moitas veces me di, é que moitas veces non alcanzo a esa variedade. Sabes, obviamente habrá cousas que son para un público moi grande, outras que son máis de nicho. Perfecto, todo o mundo ten o seu lugar. Eu non digo que todo o lugar de todo o mundo sexa tocar no Coliseo ou nun estadio ou nunha cousa así, enchelo, non é eso. Pero o que é triste é que igual ás veces te metas nunha sala pequena dicindo, a ver se ven xente. É que diste, despois tamén pode ser que o que fajas non valga para ver, que igual é o meu caso, non o sei, sabes? Entón, quero dicir, pasa un pouco eso. Entón, eu creo que ás veces deberíamos plantexarnos cousas aquí, o sea, un pouco a modo de autocrítica, de Sen dúbida. como manexamos os nosos artistas, como traballamos o noso panorama e a relación do noso panorama con o noso público, etcétera, etcétera. Creo que aí deberíamos facernos unhas cantas preguntas, pero bueno, entendo que a túa decisión non ten nada que ver con isto. Ao contrario, eu tive a oportunidade de gravar máis, de facer máis, pero non, fun eu a que dixo, é que isto me fai feliz. E dou fe de que esta muller tiña as cousas claras, porque unha vez falei contigo, pero que, sinceramente, ahora mesmo non me acordo nin con que intención. Eu dixenche, quero falar contigo porque te quero propoñer algo. Sinceramente, non me acordo o que. Eu lembro que quería, como... Era para dúas cousas. Sí? É unha probablemente fora un pouco relacionada pois, co que estamos facendo hoxe, pero xa non me acordo... O sea, ti mira como é a miña cabeza de... Pero estamos falando do 2020, tal vez. Sí. Eu sei que eu creo que era de, pois, igual algo que estaba maquinando e era como rollo de, mira, pois, si te apetece... Unha proposta, vamos. Sí. Claro. E ela contestoume, rollo, xa tiña as cousas clarísimas, rollo de, mira, isto é así, así, así. Ostras, que... E eu dixen, buah, moi ben. O sea, moi ben ter as cousas claras, sabes, quero dicir. Pero que guai. Sabes que pasa? Que eu tiña clarísimo, xa con 14 anos, que me quería dedicar a esa música, se me podía dedicar á música, e que mínimo que estivera relacionado coa lingua, porque a xente me di, ti queres marchar de Coruña? No, teño a Torre de Hércules tatuada na perna. Señores. Adoro esta cidade, son coruñesa de nacemento e sempre atopo maxia nesta cidade. Quero dicir, estou namorada e vou estar namorada da Coruña todo día que morra. Pero... Eu tamén, A ver, eu vivi 5 anos aquí, que estive estudiando aquí. Non é pouco. Pero non é por marchar da Coruña, porque quero que a miña vida profesional e persoal estea orientada a esa lingua. Na Coruña, que vou facer? Con serbo-croata, dar clases particulares. Pero eu digo, esta mesma cousa plantexeima eu hai pouco, non? Que ás veces cando te... Bueno, seguro que me vas a entender. Hai momentos no que de repente nos atopamos pois como cun cúmulo de interrogantes. E non despejar esas X é un fastidiado, sabes? Joder, se fastidiado. É que unha vez tes as cousas claras vamos a por isto. Vamos facer todo o posible porque teño unha meta. Pero o problema é cando non tes clara a meta. Sabes que pasa? A min pasoume ao contrario. Eu tiña a meta moi clara, pero as formas... Claro. É que ese é o rollo. Sabes? Ao redor da meta tiñas moitas X que agora, despejar. agora son feliz, comparado por como era fai 2 anos, porque eu vía tan negro. Claro. Porque eu, é que aínda... Porque aquí, bueno, compoño moita música en serbo-croata, non?
para o futuro, para cando viva lá. Pero alto, pero compás, pero do que compás ainda non estás compartindo, ou No, sí? no, Vale, nada, moi porque bien. Porque é dicindo, a ver se non me... que pode ser que non me No, entere. non te preocupes, Pode ser que non me non entere. te preocupes, pero estou mojardando para cando chegue o Claro, momento, claro. porque ali a comunidade de escritores e cantantes é a mesma. O sea, un Ostra. escritor de letras é tan famoso como é un cantante. Que guai. E é moi común que algúns cantantes escriban cancións para outros cantantes. Hai unha verdadeira comunidade. É que eso mola. Eso mola un montón. E unha delas, que escribín fai pouco, na ponte acabo dicindo o máis importante é de quen eres filla. De quen és filla. Mírate, estou esquizofrénica coas clases de gallego. Estou a saber que dixo. Pobrinha. De quen és filla. E eu non teño dúbida, quero dicir, non cambiaría nada do camiño, para nada, porque non sei como dicir isto. Non quero dicir madurez, pero bueno, vou dicir madurez porque non atopou outra palabra que teño, sei que non a tería se tivera tido a vida máis fácil. Claro. Pero a realidade, mira, eu, por exemplo, agora non teño medo en dicilo, vamos, fun a Sarajevo a cantar polo Día de Hispanidade, imitoume a Embaixada Española, e ti sabes o rollo que estou pasando eu máis dun mes despois por non ter un gestor. Chego a ser filla de alguén que polo seu traballo, que non dixo que os que teñen un gestor se sean ricos ni nada, pero bueno. Pero un gestor dis por temas burocráticos de ir cantar ali. Chego ser filla de alguén que ten esa posibilidade de un gestor e xa estaba. Claro, pero claro. E así con todo. Claro, pero así todo e sobre todo todos os artistas, porque ainda falaba hoxe cun compañeiro, estábamos falando pois de temas de dereitos, de por exemplo, mesmamente, pois cando pasado mañá graves o teu superdisco, sabes, que dicir, ti podes autoproducilo e ser independiente, ou podes producilo cun selo, cun non sei que, entón falábamos de certas problemáticas que había, e eu dicía, tío, é que daste conta que un músico medio hasta o máis prinjao de nós, sendo nós moi prinjaos de sabes, temos que saber un pouco de todo bastante. Sí, para saber en que te estás movendo e non meter a zoca aquí e tal, e non sei que. É que o rollo é que eu o que noto a nivel cultural estamos os artistas feitos a nós mesmos que somos un pouco como un grano no cu. Bueno, muy bien. Sabes? Porque somos moi pesados, sí, porque é verdad. Somos como desto que lle botas veneno e non morre, sabes? No, que estamos aí, sabes? Sí. Dando por saco, é como que non temos padriños, nin nunca tivemos padriños, nin nadie que nos resolva nada, pero fomos a base de ir atopando obstáculos, pois informándonos, falando con xente, buscando axuda, o que sexa, e ir saltando os obstáculos. Pero eu dome conta que, en 10 anos que levo de saltimbanqui nesto, en 10 anos, ostra, eu digo, vale, ahora o que sei, pero a base de non saber nada nun principio, claro. O que dis ti, que igual ahora ti tes un follón por diante de, pois por esta actuación, ahora teño que facer todo este papeleo que non teño nin idea, que non sei canto, probablemente cando teñas a terceira xa terás un coñecemento, pero se pensas en frío dis, no, é que eu teño que ser cantante, abogada, gestora, manager, tal, welcome. De todas formas, díxenche do gestor porque é o que me está tocando... Iba a decir unha expresión fea, as narices, sí. Gracias, MJ. Agora mesmo, pero no meu caso, tendo en conta que tal, para min é algo máis cultural. É dicir, non cultural, máis... Sí. Eu, obviamente, os meus amigos son todos máis ou menos coas mesmas posibilidades que a min, claro. Tal, pero cambia moitísimo conto se teus pais están acostumados a viaxar, claro. A falar un poquito de inglés, sí. Cambia moitísimo e eso non significa que os meus pais sexan peores ni nada. No, pero doume conta que agora cousas que para mí son normales porque as ganei eu, claro, as fixen eu, claro. Pa miña nai que é a principal acompañante nesta viaxe musical, a miña nai sorprendelle todo. Claro. E non pode ser así. A min cando me bajaron, cando fun a Sarajevo en marzo e cantei no Zetra diante de 20.000 persoas, miña nai empezou a chorar do shock de wow, nos pagan e non me pagaron o suficiente. Quero dicir, para estar neste traballo e sobre todo eu que me estou metendo nun show business na Europa do Oeste,
Es que sé eso. Claro, hai Eso que... daba un capítulo aparte. Show business na Europa. Sabes, eu chego a ter uns pais máis metidos en temas Claro, de empresas, xa che de empezan a ser- cousas, e outra, sí, aquí sí. séntome soa nese sentido, pero non en plan mal. No, en plan, pero en de plan- que, como dicía unha canción, de quen eres fillo ao final do día é o máis importante. Sí, pero é tal cual, porque ao final Jova, é que é un pouco o que dis, ti estando no nivel no que estás alá, aquí eres unha máis da trincheira dos pringaos. Sí, pero é verdade. Welcome. É que aquí non xojo ese xojo. Welcome. Bueno, pero tamén Aquí estou no xojo do non, UDC. non é objetivo, que esa é outra, que eu sigo reclamando mesmo. Eu quero ver nun festival, tío, bueno, ademais de máis presenza de música en galego, que parecemos el que, non sei, igual hai máis música en inglés que en galego ás veces, sabes, non sei, Sí. pero ademais de máis presenza de música en galego, eu quero ver máis presenza doutras linguas, que é o que digo eu, que moitas veces pos a radio e é sobre todo español e inglés, e damos por feito que escoitar música en inglés é super normal, pero se me pos unha en galego dame alerxia, pois xa non che conto de si falamos en poñer música en portugués, en francés, en italiano, e xa non falemos xa De serbocroata. de serbocroata. Sí. Entón digo eu, por que un festiu, o que sexa, por que non che pode, sabes, é dicir, pois contrata a Laura Marín tamén, que che vai cantar en serbocroata, maravillosamente, pois así escoitamos outra lingua. Os meus seguidores... Escoitamos outra lingua e hai que irse a facendo así o oído a outras linguas. A ver, non ten por que. Eu entendo que a xente non lle guste o que eu fajo. Por Quero favor, a ver, A MJ, hai que ser realistas. Sí, pero a mí a música de Hungría non me entra nin con vaselina. non che dijo que non, pero quer dicir, pa chegar á conclusión de que non me guste o que fas, primeiro teño que darche o beneficio da dúbida. Sen dúbida, E claro. ás veces pedir o beneficio da dúbida parece que estás pedindo moitísimo. Porque vai por diante xa non que pais teñas, sino que cartel che poñan diante, como Claro. te vendan, sabes? Si imagina que ti vas a mañá a Eurovisión por Croacia. De feito, é unha pena porque encantaríame, pero nunca vai pasar. Porque non, claro, ostra, que non tes... Eles sempre me din, eu lles dixo, cando volvades a poñer a Yugoslavia, fajovos unha superproducción, unha gala de la UNO, pero... Ou bueno, Claro. ou por Galicia iría a Eurovisión, pero no, a Eurovisión é un tema que para mí no. Creo que nunca vai suceder. Por poñer, quero dicir... Encántame Eurovisión, pero... Si forses algunha vez a Eurovisión, sabes, eu digo, que estas rapazas tío Eurovisión, te sobran los conciertos. Pero o rollo é ese, pero precisamente eu quería contextualizar de Sí. como, é dicir, ti comezaches, pois iso, facendo os vídeos, todo o rollo tal, e a túa audiencia comezou a subir de forma loquísima. Sí. E Bueno, de forma loquísima. Bueno, de forma loquísima, progresiva, pero Progresiva. loquísima, rollo, que ahora mismo estamos falando de cifras, igual cando se publique este podcast, xa superas Espero ter chegado a 6 cifras. o millón. No, 100.000. 100.000. Ostras, estou un pouco... a ver, eu solo manejo poucas Non te cifras. preocupes. É pola tarde. Bueno, 6 cifras xa cheguei en TikTok. En TikTok teño agora 240.000, pode ser. É que esa é por outra aí. que che iba a dicir. Ti en TikTok tes moita audiencia tamén. TikTok realmente foi o meu gran impulsor. Claro. Estes últimos 2 anos en TikTok non teria sido o mesmo. Pois, claro, o tema é ese, ti, pouco a pouco, como foi ese salto de que comezas co tema vídeos a que comecen ali a realmente decir, guau, esta rapaza que está ali noutra punta, pero que está, o sea, considerarche xa unha máis, a contar Sí. contigo, a chamarte, como foi iso, jova? Pois, a ver, a verdade é que é un proceso moi longo. Eu agora estou gozando ata certo punto do que sembrei, Sí. pero sabe Deus a cantidade de vídeos e de horas e de ideas e de recursos e de creatividade que eu botei para que non tivera ninguna visita. Ninguna visita para mí agora mesmo Xa. son 15.000
para o nivel que teño agora, non? Sí. Quero dicir, porque obviamente chega un momento que se tes 240.000 seguidores, Claro. que un vídeo che chega a 20.000 é unha pérdida de tempo. Claro. Quero, sabes, Sí, non é por sí, ser sí. prepotente, pero chega un No, momento pero que é hai unha así, escala. ao final invirtes un tempo, que as Claro. cousas como son. O sea, eu tamén invirto tempo aínda que despois teña 300, que entendes o que quero dicir? Por eso, ás veces dis tipo, o sea, no teu caso non, pero no meu digo, para que vou estar facendo vídeos? Pero claro, ao mesmo tempo, se ti non creas, é que esta pescadilla que se morde a Claro. cola. Se ti tes un mal resultado nun vídeo, que non é o caso, sabes? Pero se ao principio igual, non, se ves que a cousa se estanca e non sigues insistindo, Non chega a ningún sitio. Claro. A ver, que eu durante 4 anos prácticamente estive grabando para 2 pelagatos. claro, é que ese é o rollo. O boom como tal, eu creo... Bueno, creo no. Pegueino en xuño de 2021, cando subín un vídeo que era In ex-Yugoslavia, we don't say... É we verdad. say... E cantei Fura e Malisams. E acordome que chegou a 100.000 en TikTok, que daquela para mí 100.000 en TikTok era... Sí, madre sí. mía. E ese verán subín bastante, e mira, dixoche cifras, fai 2 anos, agora tiña en TikTok 50.000, agora tiña 240.000. Claro. En Instagram fai un ano tiña 40.000, agora tiña 95.000. O sea que este ano foi un ano bo para min, pero bueno, eu considero que foi super progresivo todo. A xente fálame dun boom. Para min, eu nunca tive un boom. Para min o meu boom aínda ten que chegar, como quen di, porque non tive un boom, foi super progresivo. E nada, este cambio, pois pensa que con todos eses anos a min chegaron unha serie de entrevistas, de oportunidades, de tal, non sei que. E, bueno, isto sabe pouca xente, para min chamaronme para ir a Gran Hermano. En serio? Velik Brat, en Serbia. Sí. What the fuck? Eu dixen que non, obviamente, chamaronme para ir a programas, típico que fan un programa novo de cantantes e piden a tal, e eu sempre negábame. E pasou unha cousa, que isto para min é moi interesante. Claro, eu fixen bacharelato, selectividade, aprobei con 9,7 e pico. Que pasa? Que eu non quería estudiar. Non quería poñerme aquí a estudiar algo porque Claro, non quería é un seguir pouco- 4 anos aquí. Claro. E apunteime a uns voluntariados europeus que ao final saliu bastante mal, porque non saliu, pero sin comentarios eu tamén tiña algo moi específico que era ir a Croacia. Claro. Entón, bueno, tampouco, non vou botar merdas en parte esa xente, pero bueno, cada un sabe como durme polas noites, cando durmo. E de repente me vin que fai un ano, é dicir, en novembro do ano pasado, todos os meus amigos estaban na facultade. Eu cría que iba a estar en Croacia, porque é parte da Unión Europea, por fin, e non estaba saindo. Tiven a sorte de que Lía Jimeno, un besazo para Lía, a miña xefa, podería dicir, sacou un anuncio de que buscaba unha persoa para a campaña de Nadal e estiven traballando todo decembro e a primeira semana de xaneiro nunha tenda maravillosa que se chama La Liada en San Nicolás, aquí na Coruña, unha tenda friki, e iso como que me fixo olvidarme un pouco do tema. Sí. Traballei por primeira vez cara ao público, campaña de Nadal, que, bueno, Claro. eu tiña un horario moi asequible, moi asequible, pero igualmente pois era unha experiencia nova e Claro. gastei un mes e medio, como quen di, no aire, en plan, bueno, agora estou traballando al menos, Sí. ¿no? E encima eu tive unha relación dun ano, rompimos en novembro, o sea, eu estaba como perdidísima. Houve un mes que dixen eu, que estou facendo? Porque levo Xa. 5 anos grabando, non sei que máis facer, e isto non está saindo. Claro. E en xaneiro, se non me equivoco, deste ano, 2023, Vladimir Čolaković, un periodista maravilloso de Sarajevo, Bosnia, faloume para facerme unha entrevista para a CNN. Esa entrevista fixose super viral en Facebook, como que non sei se 3 ou 4 millóns de visitas, e empezou a haber un movimento de que a xente, había un hashtag rollo de Baratimo Lauro ili nešto tako, ne znam, para que a xente me levara aí, e empezou a haber como 10.000 ou máis proposicións de eu lle deixo a miña casa, eu lle deixo o meu tal, eu lle pago o avión, eu teño este hotel, deixo que cante no hotel, non sei que tal. E claro, eu acababa de rematar o contrato, triste, porque a mí me encantaba traballar ali. Rematar o contrato, non sei que, e ter que ter a madurez de dicir, de facer un comunicado de oye tal, porque este Vladimir volveu, dixo, Laura, ti estás vendo todo o que a xente está movendo por ti? Claro. E eu dicía, xa, pero que eu tendo a casa que teño, tendo a vida que teño, non podo coller e dicir marcho. Sabes, un rap... Ou polo menos non ahora, ou non sinto que sexa o momento. Claro. E eu fixen un comunicado por Instagram de moitas gracias a todos, pero como entenderedes non vou coller nada de algún descoñecido tal. E acórdome ese día de xaneiro,
estaba derrotada, en plan, joder, é que o teño traballado, pero non está saindo. E dixen, bueno, aceptei que tiña que empezar a filoloxía en setembro, seguín ganando cartos porque sempre me salen cousas, di unha charla, di un non sei que, bueno, ganaba cartos todos os meses, con redes ganaba cartos, entón dixen, estou facendo cousas tampouco, estou perdendo tempo. E entón Vladimir Cholakovic fálame a finais de xaneiro para dicirme que Halid Veslic, que non hai artista nin en España nin tal comparable a... Se Nino Bravo seguirá vivo, algo así. Ostra. Ponlle que Nino Bravo naceu 10 anos despois e sigue vivo. A fama que tivo en 4 anos a seguiu cultivando. Sí. Pero non hai artista que se compare. Halid Veslic, que leva 40 anos facendo un gran concierto cada 10 anos, quere que vaya ao seu gran concierto en Zetra, onde foron os Xogos Olímpicos do ano 1984. E aí dixen eu, amai. Wow. E miña nai, claro, toda cajada. Este quen é? Este vello quen é? Por que che quere chamar? Porque non sei que, tal, non sei canto. En plan, isto de repente. Eu sempre dixen que non a todo. Claro. Porque haberá xente que pense, aquí vou ser super prepotente, super niña mimada, pero haberá xente que pense que a min a primeira oportunidade que me saiu foi a de marzo. E iso non é así. Que pasa que eu levo anos e anos dicindo que non, por ir super segura, super... Claro, por ter clara... Claro, porque ao final do día teño 19 anos recién cumplidos, claro, casi. Claro. E fun en marzo a Sarajevo e atopeime con que eu non podía cruzar unha calle sin me pedir unha foto. Guau. É que iso é moi heavy, Fun a un resort de 5 estrelas. Iba a dicir unha palabra fea. Unha de paxaradas. Sí, que como si viñera Shakira. Claro, encima, eu sentíame, sabes, era na Quintanilla, a película de cine que vai mercar e lle din, tú non te podes permitir este vestido. Pois o mesmo. Con todo. Foi de película tal, e eu, que pasa? Que me topei coa mafia, porque é unha mafia musical balcánica. Guau. De ollos. Eu sempre digo, non teño medo porque eu mirei o demos ollos. E falei con el. Guau. Teño medo a Deus. Ao demo non. E claro, entón, outra vez, bajón, porque en marzo volvo a Coruña tendo dúas opcións. Ou me meto en filoloxía, que está ben, pero... bueno, que non era a túa primeira opción, non era a miña primeira opción, claro. Ou me vou ao seu business balcánico cunhas condicións que me farían de ouro. Pero arriscando. Porque cando volvín a Coruña, no aeroporto en Frankfurt, saltoume en TikTok un vídeo de Britney Spears. Da súa evolución. Claro. A súa evolución desde cando tiña 16 anos, con esa muller, esa rapaza tan guapa, con tanto talento, tan tal, a muller que agora que, bueno, a verdade que dá peniña. Claro, entón, claro. E aí algo me clicou de dicir, non vou ser Britney Spears. Con todo a dor do meu corazón. Porque ainda haberá xente tamén que pense que non quedei en Belgrado, Serbia, porque Belgrado é como a capital musical de Yugoslavia. E musical e de todo, pero bueno, tiña a oportunidade de vivir en Belgrado, de todo en Belgrado, o sea, foi unha locura. E vime con dicir, pois no, a pesar de ter esta oportunidade aquí, porque que non quero perderme a mí mesma. E sempre lle dixen a todo o mundo, eu, se cando teña 25 anos non me queren como cantante, non quero que me teñan con 18, tampouco. Claro, pero volvín a Coruña e foi un mes, marzo, maravilloso, porque foi maravilloso, pero é que foi un... O sea, eu coñecía esa mafia balcánica, pero que non sabía era que estaban tan interesados en mí. Mafia hai en todos lados. Obviamente que hai en todos lados, pero bueno, a balcánica é curiosa porque, a ver, ao final do día tiveron unha guerra fai 2 días, non? Eso fai todo moito máis tal. E nada, eu seguín coa miña vida, me seguiron salindo cousas. En Alicante fun en xuño fun a Alicante a miña primeira boda, unha rapaza de Bosnia e un español. É verdade, algo vin. Foi unha boda, fixen que en verán fixen cous, pero bueno, fixen logo en Coruña algún que outro grupo me contratou para cantar con eles e tal. E agora en outubro fun a Sarajevo polo Día de Hispanidade, volvín unha segunda vez e esta vez sí que foi unha locura, porque eu, cando estaba a primeira vez, estaba nun resort que se chama Hotel Hills, casi un resort moi para xente de países árabes que ten moitos cartos, non? Sí. Entón eu estaba un pouco aislada, porque no centro de Sarajevo, en Basčarsia, estiven só media hora para gravar un documental. E aí foi cando me din conta da grave da situación. Pero que esta vez estiven en Basčarsia nun hotel.
Entón, todos os días eu camiñaba por Bacharsia e aí foi cando vin que miña nai non paraba de chorar porque dicía que filla, que isto non é normal. Chegamos a Sarajevo, fomos a comer ao restaurante, coñecíamos do restaurante, a xente me pedía fotos. Sabes, aquí está pasando algo. E despois o concerto foi na Casa das Forzas Armadas e había unha capacidade, non sei se de 200 personas ou así, sen publicidade. No cartel non estaba a miña cara, nin o meu nome casi. E era a primeira vez que se facía un concerto aberto na Casa das Forzas Armadas. E superamos. Había xente de pé. Guau. Bueno, a mí non me gusta falar dos meus plans de futuro, ata que non está todo ben. No, e ademais que hai cousas que non... Pero parece que se está facendo camiño. Claro, que a mí gustaríame preguntar Está empezando. a que te referías exactamente cando decías iso de que repetiches varias veces e non estaba saindo. Bueno, non era exactamente así a frase, sabes? Que decías que como que non estaba funcionando, claro. Pero a que te refires con funcionar? Pois ter a oportunidade de ter unha estabilidade económica ali, cantando. Claro. A eso me refiro. Porque en redes estaba ben. Pero a proposta esta que che fixeron, que ti viñeches e pensaches e tomaches unha decisión que, bueno, que ben ves a de cousas que pasaron en tan pouco tempo. Se o pensas un pouco, é que non pasou nada de tempo, o sea, menuda montaña rusa. O caso é que, claro, que esa proposta non era o que ti, o sea, non é iso. Sí que era, pero é o que che dixen, eu mirei, vin o de Mos Ollos. Xa. Vin o de Mos Ollos e... Home, a mí me trataron ben, Dios mío, que parece que estive nun ritual satánico. No, pero para nada. A xente sempre di, tal vendió su alma. E dixo, sí que vendes tu alma, pero non a vendes matando un cordero, Vendes tu alma cun papel e cun café ao lado. Quero dicir, estos son cuestións, porque eu entendo, agora que vin eso, e sempre o entendín, pero bueno, esta terminoloxía de vender a tu alma ao demo, de que se hacen rituales, de que non sei que de Satán, non sei cuánto, entendo por onde van. Sabes que é que a mí parece moi curioso. Pero non en plan gore de literal. No, pero, jova, é que, o sea, que me acabas de flashear bastante a cabeza, porque unha persona como a ti, que está claro que o talento que tes jova, que isto son a estarche botando flores seguido, pero que non estou botando flor ninguna, estou describindo la mera realidad, porque, o sea, tío, que fixeches dende que empezaches. Eu, sinceramente, a esa edad que ti empezaches a facer esas cousas, eu non sei en que estaba, o sea, estaba yo con outras fantasías en la cabeza, sinceramente, o sea, que quero dicir, non é ni mellor nin peor, quero dicir que ti, non me gusta usar esa palabra de prodigio, pero sí que hai como un rollo de que xa moi pronto empezaches a facer mogollón de cousas, a eso, pois esta inquietude, esta conexión que tiveches con esta lingua, aprendela de forma casi máxica, porque xa me dirás, ti, o sea, sachaches, pero que dis ti, que ti viches 20 documentales que non entendías nada, ese tipo de cousas, empaparte desa cultura, empaparte desa música, todas esas cousas, que todo o esforzo que ti fuches facendo ao longo do tempo, ver que non acababa de callar no que ti querías, esa frustración, esas, como se di, esas contradicións, esa tal, e ao final, moita xente que está no mundillo musical é así, todo o mundo quere dar o pelotazo, non? Todo o mundo busca eso, é como que a meta de todo o mundo, cando igual, ás veces, é o que digo eu, é que ás veces simplemente poderse dedicar a isto, ainda que non sexa gañando unha fortuna, pero vivindo dignamente, non mal vivindo, nin facendo malabares, poderte dedicar a isto dignamente, xa me parece un logro xa moi grande, sabes? Xa creo que, se o que che mola é isto, imagina, se a túa vida é depois do concertos tal, e vivo de isto, xa me parece xa conseguir bastante, pero ainda por riba a xente é como que figura todo en éxito, moito público, non sei que ti estás facendo todo ese esforzo, a ver que non acababa de dar o que dis ti exactamente no que ti querías, pero que no momento no que se che pon diante unha oportunidade pois que a priori moi apetecible a nivel, se o miras, sabes, é que moitas veces a xente é co que se queda, sabes, se queda con lo de arriba e non mira máis alá. Moi apetecible é que ti teñas esa firmeza,
esa seguridade en todo, en ti mesmo, en todo, e de saber ver e analizar para dicir, no, ahora no, isto no, non é o momento, no, o sea, dicir no. Sí. Sabes, o sea, que a min eso flipame moito. Sabes que pasa? O manager que levou todo iso, que foi o meu manager durante 4 días, un home maravilloso, sigo tendo contacto con el. Cando cheguei derrotada dos vuelos, porque hai que facer 1000 escalas, non? Sí. Sí, muller. Eu fun a Croacia e dou Sí, fe. a donde fuches? A Zagreb. A Zagreb. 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 Nesta altura, no puente de diciembre. En serio? Que Que é foi o que máis che gustou? Eu en Zagreb nunca estive Sabes ainda, que me gustou o barato que era todo. Home! A mí tamén me gusta. Estaban celebrando o Adviento, que creo que é unha festa bastante potente ali. Tiñan ali unha feira que flipas. Facía moitísimo frío. Claro, Balcáns. Mira, sinceramente, sí que me gustoume bastante así o ambientillo, así, Home. a xente moi amable. Home! Moi amable, porque eu salindo ali dicindo, eu ainda non sei como nos entendimos, sabes? Pero eles falan moito castelán, Se falas Sí. Sí, Pois sí, eu sí. faláballes mal inglés e eles a min Pero ti tamén. vas a e Bosnia, Serbia, Croacia, Montenegro, solo falando castelán? Podes, Sí. vamos, non podes ter unha conversación de Claro, religiones. no, pero igual así un Pero para pouco pagar, de... eles sí. saben dicirche 25 euros, Sí, sí, sí. Moi guai, moi barato todo. Sí, sí, bueno, que unha maravilla. Pero, eso, o xa cando cheguei, o primeiro que me di o manager tal, podemos gravar unha canción tal. E eu derrotada, acordame o cansado que estaba, Dios mío. Dixenlle, vale, e a quen lle pertence? Onde se produce? Pa que sello? Claro. Eu fixen super instintivamente, estaba unha amiga miña, Émina, ao lado, e os días despois díxome, e que ti fuches super inteligente? Cando lle falaches así, díxenlle, buah, non me acordaba. Porque el pensou, esta Dixo, la hostia. cojo yo e le digo, tucle, e ela grava e yo, clink, E clink, no. claro. Pero non me din conta. Claro, dicir, pero foi... fixáchelo, pero aí onde está tamén, sabes? Claro, que non pensa xente que, o sea, estou na UDC, estou contenta, pero estou non facendo máis pola Laura de dentro de 5 anos que pola Laura de hoxe. Encántame que digas dentro de 5 anos, porque igual é dentro de... De 10. De máis. Antes estás que facer a túa carreira superstar polos O sea, Balcáns. isto é pa eu verme con 30 anos e non dicir... 30 anos que son os que teño eu. Bueno, muller, pero entendes onde quero chegar? Sí, non quero sí. verme con 30 Claro anos que e que a sí. miña única opción sexa ser cajera. Que está moi ben ser cajera, pero Sí. non quero que esa sea a miña única opción. No, pero eu entendo o que queres decir no sentido de é que, o sea, hai que ter clariño unha cousa, que a música tanto che vai por un lado como che vai polo outro, sabes? E incluso ti agora, pois sí, podes, igual non o contrato de hoxe, pero igual mañá poñeche outra cosa encima da mesa que dis ti, vale, isto encaixame perfectamente, firmo, vale, vas por aí, faz as movidas que tens que facer, tal, pois mira, tanto podes to derivar nun camiño no que igual, pois si, acabes ali vivindo en Croacia, unha cousa así, porque esa é outra, ti igual ahora dis, no, isto teño clarísimo, vou volver a Galicia, non sei que, non sabes por onde che pode levar a vida. Volvo a Galicia porque non me queda outra, como que Sí, di, claro. pero refírome a, quero dicir, que ti digas, no, que eu quero vivir aquí tal, quero dicir que sí, que pode ser, que o que digo tamén, que esa outra parece que dá a sensación de que sempre hai que marchar, sabes, quero dicir, igual hai entre o negro e o blanco hai máis cores, sabes? Home, Bueno, máis cores. O maravilloso Unha sería gama de vivir grises. 50-50. Eso Claro. sería chulísimo. Sería chulía, o que dixo, eu quería pasar 6 meses en Portugal e 6 meses aquí, non é moi viable, sabes, pero Xa. quero dicir, independentemente diso, ti podes facer cousas aquí, alá, bueno, pouco a pouco, pero quero dicir, é o que dis ti, despois, que eu que sei, no futuro, sabes, tanto pode ser que inicies unha carreira musical e que vivas disto, ata que, porque despois eso deriva de outras cousas, si creas tamén, pois non é o mesmo que ir ali, no, vamos facer cancións, vou ser intérprete, no, si ademais eres compositora, seres tal, xa empeza a medrar un pouco máis O abanico, non? Claro, o abanico do que estás facendo, etcétera, etcétera, vai ti saber, tal, non o sabes, iso non o sabes, pero está ben non sabendo, sendo moi consciente da realidade, que digas ti, mira, eu tomo esta decisión en base a isto, e xa está, sabes? O sea, o importante é que ti esteas contenta e convencida do que estás facendo neste momento. E agora estou moi feliz porque bueno, a miña, sen dúbida, maior motivación para seguir estudando é saber os proxectos que teño por diante. Claro. Porque teño... Non me gusta falar deso porque que nunca se sabe, ¿no? No, pero bueno... No, non destripes cousas, non vai a ser, por claro. fin me sinto...
satisfeita de dicir, ok, agora gravo moitísimo máis feliz do Claro. que gravaba fai un ano, por exemplo. Porque agora gravo un pouco coa intención de conseguir máis público para cando chegue ali ter máis xente. Claro. Estou moi feliz, pero, bueno, a miña realidade hoxe, día luns, non sei que día é, pois, teño que estudiar a fonoloxía. É que eu teño a sensación de que ás veces para levantarte pola mañá medianamente contenta, sabes, que xa non digo dando volteretas ou tal, pero atopando esas ganas, non, de dicir, ainda que este cansa, super cansa, tal, ou me levantar, veña outro día máis tal, tes que sentir como que ten un mínimo de sentido que estás facendo, polo menos a min Claro. pásame, sabes, de pasar dunha etapa de decir, que concho estou facendo, pa que estou facendo isto, sabes, e dicir, cando te plantexas a dualidade de se deixalo, sabes, Xa. e así é como diste, sigo tirando do carro, pero a desgana, porque non sei, sabes, todas eses conflictos, no momento no que lle empezas a ver o sentido, que empezas a topar de novo sentido, ou para ti ten sentido, é cando aí diste, vale, perfecto, que diste, xa gravo, pero gravo de outra maneira, Sen porque dúbida. é que cambia o conto. E estudio de outra maneira. Claro, porque Claro. é que tes ese horizonte, esa ilusión, joa. Sí. Sabes? E a ver, eu espero rematar a carreira porque é unha o sea, justame, porque estou aprendendo moito, pero teño neste cuatri e no seguinte só unha asignatura de gallego. Claro. Entón, estes 2 primeiros anos é un pouco bacharelato 3, 4 ou bacharelato avanzado. Eu espero rematar a carreira porque interésame todo da literatura medieval, o tema portugués, que eu non falo portugués, e vou sair sendo unha filóloga. Cando necesites facer Gracias. speaking, E espero, pero obviamente espero non ter que exercer disto, porque espero que nestes 4 anos pasen cousas. Claro. Faime gracia estando en primeiro que digas, tú desexando acabar a carreira. No, desexando no, pero a ver, é que todos os, o sea, teño gramática do español, teño inglés, teño non sei A ver, que, eu dijo, tamén- a mí me claro. mintieron. Me mintieron. A ver, Me mintieron, nos mintieron. A ver, no, mira, primeiro de carreira, para min tamén Pero é para foi, todas as carreiras. É que para min, sí, eu sí. cando entrei aquí, dixen eu, en serio? Que, sabes? É o Despois, normal. claro, a partir de segundo, que xa empezaba a ter xa cousas un pouco de que xa empezas a facer cousas a tal, digo, bueno, vale, pero primeiro foi como rollo de, pero que é isto, sabes? Porque eu creo que está plantexado así moi de, en primeiro vai ser todo moi genérico. Eu din algunha asignatura en primeiro que a tiña que ter dado en cuarto. Sinceramente, porque a madurez, o sea, a min que me fales eu que sei de dereito audiovisual, eu en primeiro estou pensando en todo, menos nas movidas legales do meu traballo, sabes? Xa. Se son detalles, é como se agora eu che veño aquí a dar unha chapa sobre temas de contratos no mundo artístico, non sei que ti dirás, vale, igual teño que saber algo desto, pero non é o que máis te apeteza realmente, sabes, diste, igual quero cantar, sabes? Xa. Non é o mellor momento para falar Pero bueno, disto. xenuinamente creo, así como a Laura de 19 anos está moi agradecida coa Laura de 14, polo esforzo que fixo, que, claro, dice rápido 2 anos aprendendo unha lingua que non a Sí. entendes, pero, sabe, Deus de tempo que paguei ali, no? Entendo que a Laura de 24, por poñer outros 5 anos, vai estar moi agradecida coa Laura de 19 anos por ter estudiado e ter feito pois, o que tivo que facer. Sí, e despois a Laura de daqui a uns anos tamén mirará para atrás e dirá, mira ti, porque tamén che dixo, está moi ben ter as cousas claras, pero tamén hai ás veces, ou polo menos eu, sabes, eu ás veces digo, mira, a vida ás veces xa che vai dicindo. Claro. Porque eu tamén fixen audiovisual, cando estaba facendo audiovisual tiña unhas cousas na cabeza de no, porque eu quero facer non sei que, porque eu quero non sei canto, e ao final fun tomando decisións en base a seguir mantendo a miña actividade musical. O sea, eu vime condicionada, eu hai opcións de a mítica, sabes, tens que ir por aquí ou por aquí. Sí. Pois eu ás veces fun escollendo por aí, sempre condicionada polo tema musical. Claro. Arrepentinme?
algunha vez arrepentí. Non che Sí. dixo que non, pero porque cando dis ti, cando as cousas non, é cando dicías ti, e non estaba funcionando, e non está, sabes, ese rollo de que ollo, que eu non busco aquí que funcione nada, busco polo menos que teña un mínimo de sentido. Xente, non estou Claro, buscando claro. pelotazo ningún, e menos a estas alturas do partido, pero que teña un mínimo de sentido. E cando xa perde sentido, incluso para ti, dis ti, buah, tía, podía ter escollido, sabes, a mítica, pero de iso tampouco vale a pena, de podía ter escollido. O pasado xa pasou. Claro. E o futuro non existe. Efectivamente. Por eso non hai que obsesionarse tampouco co futuro, o sea, hai que A min o pensar tema nel, do pero... voluntariado europeo axudoume nesa parte, ¿no? Porque imagínate durante cantos meses estivo esperando? 5 ou 6 meses a unha resposta. Ti sabes o que é iso? Xa. 5 ou 6 meses esperando unha resposta que che condiciona o resto do ano. É Xa. horrible. E agradezco moitísimo, bueno, eu a Deus porque son creyente, pero agradezco moito ter tido esa experiencia que foi no seu momento moi desagradable Claro. e dolorosa, pero que agora teño unha paciencia e unha tranquilidade e sabes, que sei estar, non corro a ningún sitio Claro. que non tería tido se non tivera ese ano, que non foi un ano sabático, eu entreime de que era un ano sabático en marzo ou en febreiro. Claro, que en realidad non foi un ano, non foi planeadamente sabático. Claro, que agora dixo, joder, perdí un ano, Claro, que non que perdín nada, pero... Igual se volveras atrás dirías ti, entre que sei e non sei se isto sale ou non, eu igual planeo outras cousas para a miña vida. Agora Claro. mesmo, novembro de 2023, para nada me apuntaría a filoloxía tal cal rematase a actividade, porque é que para min foi unha... O sea, o control mental que conseguín Sí. nese curso escolar de 2022-2023 non o tería conseguido con 4 anos de carreira. Eu esa sensación tive cando fixen o máster. Sí. Eu fixen o máster nada máis acabar a carreira. E hoxe por hoxe, si poidera refacer cousas no pasado, eu esperaría un ano. O sea, curraría no que poidera, sabes? Pues, se me colleran para algo no audiovisual e así, ou no que fora, esperaría un ano, porque por algo moi sencillo de que é o que dis ti, tas un ano de barbeito no que procesas un pouco do que viñas, e tal, e collelo moito máis fresca, e sobre todo eso, collelo máis fresca, non queimada de estar recién acabada a carreira. Claro. Sabes que pasa? Que hai cousas que bueno, pois no teu caso, pois ainda que foi así, pois foi por azar, non foi escollido, pero ás veces pois é pa ben e outras é pa mal, o sea, non o podes cambiar, sabes? Claro. Que decir, ás veces sucede para ben e outras veces, pois mira, sucedeu desa outra maneira, que pena que non fora así, bueno, xa foi. A ver, eu estou moi Sabes? agradecida co meu cerebro porque non son capaz de ver unha situación do pasado como inútil ou que cambiaría. É que non Claro. son capaz. De feito, cando estou moi dramático, pero cando me rompen o corazón, non o podo ver como algo malo. Non son capaz, porque aprendo tanto. De todo se aprende, sí. Sabes, hai xente que me di, eres demasiado, minteste a ti mesmo, non sei que. Home, probablemente sí, non te digo que non, pero é que non o sei mirar desa forma. E en parte creo que eso é o que me fixo ter o que teño agora. Xa. Porque a día de hoxe, para min o máis valioso é que teño un nome que é meu. Porque eu son consciente, claro, cada vez que chego alá o que me fan un tal, me regalan flores, me regalan non sei que, esas flores non me están regalando a min. Se están regalando para ter unha imaxe cunha marca, Xa. para ter un non sei que, a min dame igual, teño flores que me gustan. Sabes? Eu creei un alter ego que é Laura Marin, obvio ja som Laura Marin, tamo ja som Laura Marin. Ui, perdón, cambié de lingua. Sí, pero ti dalle que Entendeu? aquí... Se non dixen que aquí son Laura Marín, pero alá son Laura Marín. Pero ides ao cacharro este da inteligencia artificial e te lo traducir 0, Claro, creín, non é un alter ego, é meu personaxe Claro. público que é Laura Marín, e gracias a Laura Marín eu teño unha serie, o sea, agora estou nun momento da miña vida que selecciono puramente o que me dá a gana. E durante anos seleccionar foi un martirio de, joder, quero facer isto, non estou facendo, porque son super exigente con todo, e agora dixocho en serio que a razón que me fai vir eu decir todos os días Pero e os proxectos do futuro. máis que ser exigente era o rollo de... Claro, ás veces tamén che digo, dannos a mensaxe de hai que decir sí a todo, porque todo son oportunidades. No, cariño, no, hai oportunidades que non che fan ningún puñetero Ti sabes favor. a que me caeu por non volver a la en marzo?
a que me caeu? Porque era de ti eres tonta, o sea, levas toda a vida con Xa. isto, traballando por isto, e tes esa oportunidade e non a colles. No. E además todo o mundo, unha frase que odiei e que me repetiu o meu pai 1000 veces foi: isto solo pasa unha vez en la vida. E dalle, Yo, como unha vez en perdón. la vida. Xa te, mira, de verdad, eu tamén, a mí ese rollo tamén me aburre bastante, que é como que parece que, sabes, es todo o nada. Te vas a morir mañana e non sei que, sabes, e é rollo Dijo, por de... esa mentalidade acabades ludópatas todos, que sois todos uns ludópatas, que por eso hai tantos slots na Coruña. Pero, a ver, é que eu non sei, tía, é complicado. O sea, quero dicir, é complicado. Creo que hai, con respecto a este tipo de cousas, obviamente cada un ten a súa opinión e cada un ten a súa forma de ser, pero Sí. despois hai algo que é superior a iso, que é como toda o que é a mentalidade social, sabes? O que é a sociedade en sí, que xa como que nos marcan como certos non estereotipos, pero xa formas de pensar estándar, sabes? De, Sí. pois ese rollo, no, del el tren que pasa unha vez, éxito sinónimo de ter 1.000 millóns de seguidores e, sabes, é dicir, este Sí. tipo é o que nos marca a sociedade, e iso eu creo que fai que nos fai flaco favor. Sen dúbida. Flaco favor, sabes? Para mí o éxito é ostra, que fajas o teu propio camiño. É dicir, máis alá donde ti dis, son exixentes ou tal, ti eres dona e señora de ti, das túas decisións e da túa carreira musical. Sabes que pasa? Ostra, Que eu sempre fui unha ovella negra da familia, entón non é, o sea, a min non poden comigo porque eu son filla de pais divorciados. E eu crecín con vellos de familias e con vellos e que non poden comigo. Claro, agora é o que distíes, amadureces. A min Deus fíxome un entrenamiento maravilloso cando era unha nena e agora non me lo podes rapatear máis. Entón, claro, que pasa? Que agora eu agora estou vivindo nese momento da miña vida no que teño éxitos e todo es wow, e digo, claro, pero que isto ten un traballo detrás e non hai nada, claro, agora moito escoito de os cantantes tedes diñeiro, tedes que donar, tedes que non sei que, digo, no, porque vexo que a xente ponen máis músicos que chegan a un éxito como heróis e como non sei que, non sei canto e eu estou nunha época da miña vida na que yo me lo guiso, yo me lo como. xa, pero bueno, No tamén... último ano houve así moita, como che dixo, moita limpieza de xente na miña vida. Pero tamén, pero vamos Porque a ver, é pero necesario. Pero a xente, vamos a ver, a xente tamén ás veces flipa así co rollo de que ti de repente teñas máis visibilidade e máis público non é directamente proporcional a que estés nadando en billetes, Por que- suposto que no. Ahora pensaba que ibas a decir, por suposto que sí. Ojalá espera que che sí. diga. Esperemos que algún día sí. No, pero quero dicir que a xente ás veces pensa, en serio, a min pasa máis veces que a peña di, no, claro, que ben vivides, no, subides a un escenario, jiji, jaja, e cobras nun día o que eu cobro non sei canto, eu, keep calm. Espera, se queres quedamos un día, tomamos un café, explícoche punto por punto que supón un concerto. Pa min, pa un artista como a min, non sei pa outros. Igual outros con outro tipo de caché, con máis público e así, teñen a sorte de poder centrarse en cantar, punto. Sabes que pasa? Que no momento no que te podes centrar en cantar e punto, é porque xa pasaches unha serie de cousas Sí, que, o sea, ata certo punto, non sei se dicir que o mereces, porque eso non é unha expresión Claro. correcta, pero no momento no que non podes sair de festa, non podes ir da man con alguén en público, claro, non claro. podes, eu que sei, 1000 historias, tes que aguantar unha serie de comentarios, unha serie de tal. Chega un momento, é o que che digo, eu disfruto moitísimo do que teño, porque creo que o merezo, porque pasei moitas cousas nestes 5 anos. E traballei moitísimo e agora é que hai un precio, e ti decides pagar ese precio, non? Eu sempre vou dicir, cantante non é quen canta ben, é quen quere ser cantante, é quen acepta ser cantante. Xa, pero bueno, creo que máis que cantante se cadra a palabra, máis ben é artista en sí, o que engloba ese término, sí. porque Dijo cantante porque claro, é o meu si no campo. pero, o sea, ainda que a min me parece que non hai que aclarar isto, vou non aclarar por si acaso, porque como xa me coñezo eu aquí o panorama. É dicir, é o que dis, é que ainda creo que falaba con Cañotas, do tema de facíalle a coña, non? De anda, si non eres famoso, que a última vez que foramos á festa do queixo
que era gracioso porque iba el con Noé, ca súa parella, ían como un par de pasos por diante e eu iba con outros colegas uns pasos por detrás. Entón eu vía como a xente pasaba por nós e ao pasalos a eles facían comentarios de son os da tele, tal, non sei que. Eu digo, wow, é que isto teño no que aturar bastante, o sea, aturar en plan ben. Pois eso non é nada. Claro, pero el decía, isto vai co rollo, no momento no que ti traballas de cara ao público e tes cada vez máis exposición, isto vai co rollo, ti tes dúas opcións, aceptalo ou non aceptalo. Home, eu creo que todos temos dereito a exixir uns mínimos de respeto, aínda pasou aí pouco con Aitana, que lle faltaron aí ao respeto por non, sabes, de non sei que non te vas a sacar a foto ca miña filla. E é como rollo de, mira, eu estou facendo o que podo, no tempo que podo, atendendo a toda esta xente. Por favor, un pouco de por favor, porque non é que eu non queira ou que che queira facer un desplante. Sí. Ás veces faz o que podes. E incluso, claro, eu dixo, vale, a min, sí, hai algunha persona que ás veces que me coñece ou tal, pero non son, nin moitísimo menos estou nesa escala, nin tampouco, dixocho sinceramente, cero ganas. Pero sí que se agradece cando ti estás facendo a túa vida normal, que igual tes cara de circunstancia porque tes un día de circunstancia e que nadie pense, sabes, ou diga, uah, que lle pasa, que non sei, sabes, estas cousas que... Entón, jova, claro, Sabes que pasa? A min agora pásame que falar deste tema aquí é un pouco como, sí, Laura, eres famosa. Pero non teño a ninguén do meu entorno que o entenda porque ninguén o ve. Claro, é que igual A eu vou única que o contigo entende pola é a rúa. miña nai. Claro, eu vou pola rúa e digo, é que esta rapaza é famosa, e dirán, bueno, menudas fantasmas estas tipas, Claro, sabes? e falar deste Sí. tema, xenuinamente, sí queda moi ben, cando vas de festa, jaja, 95.000 seguidores. É moi gracioso, todo o que ti queiras, mi amiga é famosa. Pero, e gústame, algo do que fardar cando tes 19 anos, dan Sí. risas. Pero que hai un precio moi alto e eu, isto sempre me di a miña mellor amiga, dime, eu non sería capaz de expoñerme a que vexan cousas de min que eu non sei que están mirando. Claro. E eso, xenuinamente, gustaríame a todo o mundo que tal, que diga, ai, mira a outra, baja allí a Embaixada Española cos nosos cartos a cantar alá. Atura, tío, que teño que aturar eu todos os días. Hai xente que, porque agora meus amigos me dicen, que tal, o UDC, non sei que. Dixo, estoy ata arriba do UDC, tal. E me din, Laura, que ti non é que estás arriba pola UDC, é que estás coa UDC, manejando Claro. redes, coas Claro. túas vainas personales que ti se pensabes, e con todo eso, eu son a miña manager, eu levo as miñas redes, e ter o éxito que eu teño, tendo en conta que estou na outra parte de Europa, porque todo teria sido moitísimo máis fácil se vivir ali, pois bueno. É que eu digo Ya me unha lo guiso, cousa. ya me lo como. Eu a pensar, jova, eu sigo che dende aquela, dende eu quero cantar. Eu que, non quero sabes? cantar, non tiña nin Instagram, imagino. Claro, o sea, pero sabía quen era, si, quero dicir, cando comezaches que ao principio era Sisma Calo, incluso no Instagram, eu sigo chendo aquela, eu vin a túa progresión. Eu sendo unha persona que vin a túa progresión, aínda que non fale contigo todos os días, nin tal, vexo, o pouco que vexo no Instagram, eu obviamente, non hai máis que ver cifras para ver que isto ten un seguimiento, ten un éxito, pero ainda así, eu non son consciente dende aquí, sinto que, é dicir, só ti sabes ese alcance que tes alá, o sea, entre comillas, porque non estamos falando de fama, punto, e fardar de fama, estamos falando de moito máis, sabes, e ademais que, ollo, eres unha persona que alá, corríxeme a ver se agora vou meter a zoca, todo o que tes alá de exposición de todo tal foi a base só Sí, muller, enténdoche, non te preocupes. Do que fixeches de vídeos dese, quero dicir, en todo momento estás cantando covers. Claro. Non, é dicir, hasta ahora Laura Sí, aínda sí. non fixo nada a título propio, nin lanzaches un disco, nin Nada, nada, verdad? nada. Quero dicir, imagina. Claro. Imagina o día que digas ti, veña, líome a manta a cabeza e vamos facer un disco, e vamos a tal, o sea... Sabes que pasa? En Sarajevo, esta última vez que fun, estiven en Bascharsia casi unha semana, dime conta, porque eu que destino que todo o que teño janino grabando covers, ninguén me regalou nada. Claro. E é un esforzo porque ponte a ti a gravar covers cando levas 2 meses sin máis de 50.000 visitas por vídeo. É un inciso. Claro, dixenche un número que... Sí,
o día que che dije eu as miñas cifras, igual dis ti, MJ, deixa xa. No, muller, no, Vete no. faime os coros ali. No. Eu digo, encantada de la vida, te hago de manager e de coro, só me falta aprender o serbo-croata. Sí, serbo-croata. Díxeno ben. Sí, Por unha vez que o dixo, ben? É que xa teño dúbida, xa dubido de todo, Non te preocupes, muller. Xa verás ti os comentarios que me van salir deste podcast de MJ, repásate un pouco las clases de historia. Que va, mira, hoxe, facendo os exercicios de práctica de gallego, na gramática práctica de lingua galega actualmente publicada, pon que linguas eslavas hai croata e serbio, non está o bosnio. E mañán vou ir a miña profe e vou dicir, cilla. Como que non está bosnio? E se está bosnio, por que está serbio croata? O sea, que aquí é que eso non está ditaminado. Claro, é que menos mal estásme avalando de non que está ditaminado. todo este nivel de ignorancia que estou quedando é normal porque non son a única, E verdad? vouche dicir unha cousa, esta última vez cenei co embaixador de Serbia, Nada máis e nada menos. coa de Bosnia, que por certo, isto, bueno, un dato que calqueira que faja oposición seguramente o saiba, é un dato xeral, pero os embaixadores dos países aos que van non falan o idioma do país ao que van. Que te... É dicir, a embaixadora de Bosnia de España, o sea, a embaixadora en Bosnia de España non fala bosnio. O embaixador de Serbia non fala bosnio. O de Kazajistán non falará bosnio. O de Japón probablemente sí que fale japonés, pero entendes a onde quero chegar, non? Sí. Que é xente que máis ben ten unha preparación de administración ou cousas así, máis que da cultura do sitio. Para iso teñen secretarios que son dali. Para iso están os peóns, para facer o traballo. Non dixas eso, muller, que me funan. No, pero onde quero chegar claro. é que eles mesmos, eu nesa cena, que había xente de Serbia, Bosnia e tal, non sei que, dicían, bueno, srpski, hrvatski, pa isti jezik, serbio, croata, o mesmo idioma. E non hai, mira, eu vou facer un traballo relacionado co serbo-croata para este quatri, e a miña única referencia de poder que me di que este idioma en España é serbo-croata é a Universidade de Granada, Facultade de Linguas Eslavas, que é unha troncal serbo-croata, 1 e 2. Pero é que non hai nada. Claro, obviamente, se houve un traballo ou que non existen niveles de idiomas, non existe, é que está no aire. Porque a xente que vive en España, que ten algún tipo de poder acerca do tema, nin siquiera sabe unha forma correcta de dicilo. Entón, non te sintas ignorante, MJ. Gracias. Buf, é que acabasme de quitar un peso de enriba. Mira, eu mesma teño un vídeo en YouTube que se chama Zašto učim srpsko-hrvatski, que é por que aprendo serbo-croata. E nese vídeo, se hai, non o sei porque non os conto. Pero eu vexo algún vídeo. Sí. Quero decir, obviamente nos que cantas sí, pero en algúns que explicas eu, mira o que ven explicar, rapaza. Só me falta unha cousa, que agora despois saber que me estás contando. Bueno, muller. A ver, igual a inteligencia artificial me pode ayudar nese aspecto. A inteligencia artificial relacionada con esas linguas... Ves, ten que espabilar. Tampouco me apareció o galego nunha movida destas. Hai que ir espabilando. Inteligencia. Son cousas moi distintas. Eu a ele sempre lle dixo, vos loitástedes e botache de sangre para ter moitos nomes. Xa. A miña xente botou sangre para ter un. O sea, a eles costalles moitísimo entender que exista unha nación que non ten Estado. Lles costa un mundo, porque eles son unha nación con casi 5 estados. Claro. Entón, para eles, eu sempre, obviamente, a ver xente que pasou por unha guerra, que, bueno, non é algo que non hai palabras, pero eles nunca van a entender polo que pasa a nación gallega. Non entenden. Porque non entenden. Eu incluso cando estive en Zagreb dixen eu, como moito rollo, ás veces falamos de Europa, non? Europa. Perdona, eu Portugal, o sea, de ter un coñecemento real, sabes, de as cousas como son, non se me caen os anéis por dicir, o meu nivel de ignorancia sobre moita historia que hai detrás de moitos países, moito dicimos de Europa, igual temos, sabes, estamos sempre tan bombardeados, por exemplo, cos Estados Unidos, como se fóramos, todos somos estadounidenses, do nivel de bombardeo que temos a nivel cultural, e sin embargo, moi europeos somos, pero... A ver, eu sempre dixo, fai 28 anos houve un xenocidio en Europa. Claro. Canta xente sabe que fai menos de 30 anos houve un xenocidio en Europa? Ninguén.
É que non Claro. sabe ninguén. E está ben, pero a eso me refiro, que non te rayes co tema do idioma. Eu despois de 5 anos de aprendixaxe e investigación, uso serbo-croata, e se ti eres unha experta do serbo-croata e me dis, non podes dicir serbo-croata, eu che vou argumentar por que dixo serbo-croata, pero non te preocupes. Pero está ben porque así, mira, eu vou facer unha cousa random, que é que nese podcast que vai sair de Leti da Taberna, vamos a aparecer nós, dende o futuro, aclarándolle a MJ do pasado. Ai, é verdade. E a peña vai flipar. Isto é pura innovación. O verdadeiro crossover. Sí, é que eu quero innovar. Eu quero que a xente de repente lle explote a cabeza escoitando o podcast. É o que busco. Que Moi digan, ben. what the fuck? Pero bueno, albano-kosovar non é unha lingua. Eu non sei, pero... Non pasa nada. Os albano-kosovares falan albanés. Mira, cando escoites vas ver o circo. No, Que eu chego ao muller. punto que dixen, bueno, esa lingua, tal, non sei que. Falamos de ti precisamente por iso, por ese chascarrillo, entre comillas, de ten narices que aquí paisanos nosos nos pregunten que por qué facemos as cousas na nosa lingua. Disculpa que te interrumpa, pero na miña conta privada a bio de Instagram é esa rapaza que canta nunha lingua da cal nunca te lembras do nome. É a miña bio de Instagram. Entón eu non son a única. Sí, muller. E logo hai xente que me ve de festa e me di, ai, a mi hija de tal, tío, tú eres la rusa. La Tú rusa. eres la ucraniana. E digo, sí, seguro. Cada día. Madre mía, no, eso tamén La denota. croata, bueno, denota eu non me- moito, denota moito, sabes, A ver, la justo rusa, me la cantan en ucraniana, ruso. sabes, cada un, sabes, Sí, vai. sí. Bueno, e cando, bueno, non sa, bueno, iba a dicir eu, cando empeces co portugués, bueno, e ojalá, no, que nos desviamos de la meta. Eu sempre cos croatas e con estos me río deles, en plan, porque dime cantas linguas falas, eu sempre digo portugalski. E me din, fala portugalski, e casem, eu podo falar português, mas non, porque eu non falo português. Simplesmente copio o acento, o sotaque, mas eu uso o vocabulário galego, porque eu non falo português. E quedan así, en plan, Pero ona colas govori portugalski, ela fala portugués, pero non. Sempre lles Colas dixo, eu non falo portugués. É que aí tamén pode xogar aos trileros con eles e volvelos loquísimos. E aquí cando tal, sempre dixo de algo, bueno, o meu es, ti sabes o meu es, o que lle costou entender, no, obviamente, é normal, que o croata, serbio e bosnio son idiomas distintos. E tamén me costa a E mí. cando lle o conesín a él, bueno, ui, que agora estou xuntando rapaces. Bueno, un rapaz, sálvame. perdón. Unha persona que pasou Un pola tua rapaz, vida. vale, é que eu xuntei no co meu ex, que foi a única parella que tiven, pero non, foi outro rapaz anterior, vale, nada. Ui. Perdón, Jorge Javier. Nos estamos liando. A ver, a un rapaz que nunca foi, bueno, teño Sí. 19 anos, Dios mío, non sei meter estes fregados. Un rapaz, eu para sorprendelo, porque claro, ti coñeces un rapaz que tal e queres sorprendelo, díxenlle, eu falo 8 linguas. Castelán, gallego, inglés, francés, bueno, sí, 8. E díxenlle, croata, serbio, bosno e montenegrino. E el todo flipaba, en plan, e dime, a ver, dime algo en serbio. E eu, na posledku, ti si dobro znala da sam ja ono, i el flipando i tal. I mi, aj, fala croata tal. I eu, idemo malo u kafiću, pa onda on kaže ono, i ono drugo. I eu estaba falando a mesma lingua todo o tempo. Non estarás dicindo algo que nos poidan cancelar o podcast. No, estaba pensando en cancións de xente que realmente fora de Croacia e xente que fora de Serbia. Pero, o sea, dicía cousas e decía e marcaba moito acento tal. E eu tipo flipando. E claro, chegou un momento, os 3 meses ou así, que eu lle dixen, en plan, creo que non te Vouche contar un enteraches, secreto, pero é a mesma lingua. Oye, mira, empezamos mal porque empezamos coa mentira por diante, Efectivamente. pero ahora vou ser sincera E contigo. xenuinamente é unha táctica en plan para ligar moi boa, de dicir, ai, falo 8 idiomas, a ver, fálame croata e tal, e eu falo croata, fálame serbio e serbio e tal. Pero non, con meu ex non fixen eso, pero porque el xa me coñece. Xa sabía, xa ese Xa, engaño non xa había tiñalo. trampa. Pois eu vouche contar unha anécdota que é, claro, eu, o sea, non quero desviar a atención, o sea, sabemos, Laura Marín do presente, xa Muller, pero eu está. quero escutar xa ti tamén. Pero, hai unha cousa que é, jová, o quero cantar, foi unha Podemos experiencia abrir ese moi guai. melón, non che falei diso, claro. Sí, jová, gustaríame, é dicir, para ti no momento no que estabas e así, non foi unha experiencia guai de, pois mira, vou actuar, fixen unha canción propia,
vale, é verdad que ahora vas por outros derroteros, pero, ostras, fixeches unha canción propia, fixéchela na túa lingua, fixéchela en galego. Perdona que che diga, para min é un temazo. Gracias. Vale, é un temazo porque non sei que idade tiñas cando fixeches. 15. E obviamente estás falando na voz dunha nena de 15 anos con cousas que se lle pasan pola cabeza, pero que ainda así eu nesa canción atopo moitas cousas, sabes? Vendo a perspectiva que é, sabes? Non podes andar pedindo aquí Home, tiña 15 anos. Claro, no, pero está genial a canción. E incluso ten algúns puntos que dis ti, tío, que guai, que reflexión tan guai. Pois entendo, ostras, pois de repente faz algo propio de teu, gañas ese concurso, e pois toda a experiencia que tes detrás, que é pois que vas gravar, Sí. que Con actúas Pacolas. en directo, con Pacolas, fixeches un videoclip, pois como primeira toma de contacto a esa idade, con todo isto que pois forma parte do día a día da industria musical e así, pois que tal a experiencia? A ver, todo isto empeza porque en agosto, se non me equivoco, de 2019, eu nese verán escoitei moitísimo o cantante macedonio máis famoso con diferencia, Tose Proeski. E salía que na súa biografía que con 15 anos el participou nun concurso e foi o seu boom. Eran as 2 da mañán. Que heavy, tía. Dios, é que xa estou vendo. Eran as 2 da mañán. Eu dixen, vou buscar concursos de canto en Galicia. En serio? Que eu non tiña nin idea de que existía o Quero Cantar. Eu pensando que fora algún profe ou así que che puxera encima da mesa como moitos nenos. Eu cantaba moito no meu instituto. Dios, é que Laura é única, de verdade. En serio. E busquei eso tal. Ademais, está soa, que acórdame desa noite perfectamente. E foi o do Quero Cantar tal. E vin, o único concurso que había era o Quero Cantar. Que vi ese medio decente de canto tal. Apunta e me dixen, ai, mira que cousa tan guai, facer ti unha canción en gallego tal, encollen a guitarra e os acordes, pero que son acordes, e que non sei, será C, D, E, M, A, non sei que acordes son, pero son simples. Pero está moi ben feita, E se que dá igual. Teño medo, o sea, fixeno dunha toma, como quen di. Que fuerte. Así rápido tal, non me acordo que fixen primeiro, pero a canción que vos podes escutar de A quen lle importa, que cantei no Teatro Colón, se non me equivoco. Sí. É literal o que sonou esa noite de agosto. É dicir, fixena nunha noite así, por dicir, me apunto, que teño que perder? Dios, Unha cando aventura. saquen o teu disco en... Bueno, é que eso vai... Bueno. Hai xente dala que me chama Rosalía dos Balcáns. Pero espero algún día poder facer algo equivalente, non equivalente, Dios mío, pero algo mínimo. Tra. Al mal querer, o levo no alma. Como se diría mal querer en... Literalmente voletilose. Pues voletilose. Pero el mal querer sería algo así como Katslovoli, non sei como se diría el mal querer. É algo moi español. Katslovoli. Laura era Laura Mari. Laura Mari. Laura Tiene un Mari. toque moi ruso, É verdad. É que xúntanseme todos os idiomas de repente. Привет, Svima. É que encantaríame falar eso, porque é agradecido, o sea, máis agradecido co francés. Sabes a de Eurovisión, a de Bitis Drava? O Bitis Drava. Eu sei no entero. Kolietaina zdrave kose. Sabes como a cantábamos nós? Como? Pipi Estrada. Pipi Estrada. Miña nai dicía Bratislava. E a Bitis Drava, estar saudável. Bitis Drava. Temazo, Velika estrecha, što postoji. Temazo, Un constructo é unha reina. É que sempre levan temazos. Sempre son os reis de Eurovisión. É que, por favor, non gañan todos os pero anos bueno, porque é abusar. O que che iba contando, no? Que a fixen nesa noite, a letra, a ver, a mí esa canción non me gusta nada. Miña nai, ya pon a todo o mundo, eu me enfado con ela, dixo, joder, ti sabes que non me gusta. E ela sempre me di, ai, pero é algo público, teño dereito a facelo. Dixo, obviamente que tes Como, dereito. pero que non che gusta, perdón, o... A canción, a de quen lle importa. Non che gusta. Mira, me poso e le reventa. Xa me gusta a mí. Gracias, muxe. Non me gusta, sabes por qué? Porque a fixen porque estaba farta de ter éxito e que se quedara entre o móvil máis eu. Encántame o rollo. Encántame o rollo. Perdón por decirlo así, pero... No, é que a ver, xente, vamos contextualizar isto, porque, o sea, fora de contexto sona flipada que flipas. Sí, joder, pero non ten sí. nada que ver. Ter éxito o rollo de...
que chegas a un público, Claro. sabes? Ese público está aí, o sea, é que eu entendo a Laura, é que é como imagina, ostra, é como así ti realmente tes un público que flipas, pero físicamente nunca estás en contacto con ese público. E cando saes á rúa, aquí en Coruña, realmente non te coñece nin o tato, sabes? Que sabes que pasa? Entón- A min gustame moito como artista poder ter esta cousa de que aquí nunca me vai a coñecer ninguén. Eso está genial. É maravilloso, para min vai ser maravilloso, pero é verdade que así como hai cousas malas, hai cousas boas. Despois deste podcast, te vou facer famosa Xa, en non me libro. Malicia Todo o Noticias, mundo, chamádeme. facendo Quero covers. coñecer a Noelia Rey. Queres coñecer a Noelia Rey? E a hai moitas persoas na liga. unha carta para ti, sabes? Anoto aquí. Xuntar a Noelia No, pero Rey. vexo moito malicia. E a ver, ti pide que ahora ven o Nadal, clink, clink, clink. Ahora Que ven o igual Nadal. isto sale en xaneiro, tamén Pois che mira, digo. vou dicir unha cousa. Fun a Santiago só un día no que levamos de ano, fatal. Fun a despedir a un amigo. E vin a, non me vais a ir, Chacho Salgado. Sí. E o vin, é o meu crush da infancia porque eu vi a Serra Moura Claro. de nena. É un crush de toda a vida. E o vin, e quedeime fría. Quedeime así de, Chacho Salgado. Chechu, firma un autógrafo. El non me viu un tipiño que estaba con el que me quedou mirando tal. E mesmo, Laura. Bueno, el chámame Calo. Calo, que te pasa? Non sei que. E eu, Chacho Salgado. E eu, marchou. O que non sabía Chechu, Era que... o que non sabía Chechu é que se chega a sacar unha foto contigo e a subes no teu Instagram, faise el máis famoso. Ali por aqueles lares. Algún día acabarei nalgún evento con Chacho Salgado e direi, eu non me E cheguei direi, a ver, vamos a intercambiar aquí. No, que tontería. Pero, que che iba a dicir? Eso, que o fixe no do quero cantar por dicir, vou probar aquí. Sí. Eu foi cuarto da ESO, eu agradecidísima co da arriba, porque o COVID viñera cando iba en cuarto da ESO, porque foi un curso que non me gustou nada de nada, porque éramos 35 nenos, a 20 estaban desexando acabar a ESO, Sí. eu non escoitaba, o sea, un curso malísimo. O único bo foi que tiven, a miña amiga Chajoi foi comigo a clase, bueno, era no meu instituto, Dios mío, non me facían bullying ni nada, pero a min sempre me encantou ir á escola, encántame ir ao cole, encántame volver a estudiar, e o cuarto de eso foi desagradable. Sí, De que eu non disfrutaba do día a día. claro. Gravaba todo pa min, non sei, xa foi un ano que... E esa canción é produto da miña, como dicilo, do meu camiño de tomar decisións que non tería que ter tomado tan pequena, que non tería que ter vivido Sí, tan pequena. sí. O sea, a canción todo mundo me di, "Buah, non sei que", a mí me dan ganas de dicirlle, "Joder, se che gusta isto, lees o meu diario, acabas esquizofrénico, arrancas os ollos." De pensamentos oscuros, véase, lembraste cando choramos coa boda de Novita e Shizuka? Sí. Eu creo que normal, a xente non ten background, pero eu puñome a contar o background da canción. Vos cortades as venas todos. Non en plan de, No, pero- quanto yo he sufrido, pero que... No, pero sabes que dentro de que ti dis que cando te pos a escribir hai unha base de sufrimento, é unha canción que transmite moita luz. Sí! Oh, ese é precioso! No, Gracias por ese comentario. no, mire, dixo, eu ás veces poño, o sea, dame pena, colgade a xa en Spotify, por favor. No, Se por queredes Dios. poñedelle un nome en clave para que non lle perjudique a Laura na tal. A ver, se poñen Isma Calo. Quen vais a ver? A ver, os teus fans moi fans dali igual xa che teñen o rollo Algúns pillado. sabe. Pero algúns sabe. poñedelle, eu que sei, inventamos un nome que só sepamos Carmiña aquí. Bacaloura. Carmiña Bacaloura, que seguro que non está registrado nin nada. Subida a Spotify por min, porque a necesito ter aí. Porque se non teño que ir a YouTube. Vale, vamos a facer aquí un rollo deste programa de televisión de tu carta para ti, unha cousa destas. Mira, ti, vale, fieche a canción, tal, é o que dis, que, vale, pois ás veces a min tamén me pasa de algunha canción que digo, bueno, isto non o quero ver diante máis, e de repente hai alguén que lle atopa aí algo e eu, pois fixena con un motivo, con tal, bueno, xa sabemos Sí. como é isto, que isto ao final é como, as cancións para min son como relacións, que Sí. falas cun sentimiento, despois igual non as podes ver diante, o sea, todo ten, aquí hai sentimientos por todos lados. Entón, eu agora vouche contar unha anécdota para que te reconcilies con esa canción. Por favor. Vale.
isto non o debería contar aquí no podcast, pero vou facer por ti, Laura. Gracias, MJ, gracias. Porque creo que é digno de compartir co público. Bueno, unha vez estaba de viaxe, non estaba aquí, vale, estaba fuerísima, vale. E deu un ataque de ansiedade. Non molan os ataques de ansiedade, sobre todo cando... O sea, é dicir, que isto sona, bueno, clichés, saúde mental, tal, non sei que. No, cero clichés. Que pasa? Que ás veces, cando non é que ti non teñas, o sea, non é que non teñas control, pero cando tes moitos conflictos, pois ás veces o corpo maniféstase así, e incluso ti eres a primeira que non entende o que che está pasando. E cando che dá un ataque de ansiedade, e non o podes controlar, por eso é un ataque de ansiedade, mentres estás así, intentando respirar, claro, ti estás como buscando, sabes, como que está nun río que lle arrastra a corrente e dices, a ver se atopo un pau e me podo agarrar para tranquilizarme. Entón eu estaba rollo de, eu dicindo, o sea, pregunta e resposta, eu, tía, que te pasa? Tía, que che pasa? Que che pasa? Eu, que me está pasando? Sabes, eu así, sabes? É unha sensación moi desagradable. Un rollo chunguísimo, pero non estaba hiperventilando, estaba chorando moitísimo, sabes? Eu, tía, que che pasa? Trátate de tranquilizarte, sabes? E non era quen. Entón era como rollo de, tía, teste que tranquilizar, porque era como de, ostra, que me vai salir o corazón pola boca, non vamos a ningún lado, non entendo o que me está pasando, tal. E ainda por riba, claro, eu estaba, xa che digo, non estaba na miña casa, estaba fora, sabes? Sí. Entón, eu dicía, que che pasa? E dicía, ojo, tía, teño medo, sabes? Entón decía eu, teño medo, tía, teño medo. Entón acordeime da canción. E estou eu chorando como unha porca, eu. Coxín o teu vídeo, tía. Entón empecé eu chorando como unha porca, eu. Teño medo, pero todos temos medo. Xuro, cho. Entón empecé a ver o teu vídeo en bucle e empecé a tranquilizar, tía. En serio? Sí. A que choramos ahora aquí, tía, máis? No, xuro, cho. Ai, en serio? Tía, que dirás ti? Para onde vas? E a xente cando escoita a canción pensará que estampa tan patética, me joda con ataque de ansiedade. No. É unha canción, sabes, de... Eu choro con Lana Del Rey. Lembras cando choramos caboda de Nobita e Shizuka? E ese rollo de botasme de menos, eu sei. É que sabe la ti mellor que a mí, eu non a sei, non me acordo dela xa. Tía, eu ás veces decía que me mola tanto esta canción que vou falar con Laura para que me dé permiso para facerlle unha homenaje nos directos. Tía, que me gusta moito esa canción. En serio? Gracias. De verdad, firmamos aquí, non? Sí, No, en serio. Fai coa canción que queiras. O que queiras, tira por... Registra o teu nome. Que va, No, pero... Xenuinamente foi o que che No. Pero en serio, no, encanta a canción. Sí. Que dicir, obviamente, o que é, e é no contexto que é, pero creo que ten moitas cousas que eu digo, pero quedome con eso. Entón eu agora cando teño medo, eu penso en ti e digo, teño medo, pero todos temos medo. Ai, moitas gracias. Xa levo algo precioso desta Que bonito, que bonito. Pois, jova, pois quería que... O sea, quédate con eso. Eu digo, e ela, porque fixo a canción que se che deu por aí e a fixeches, en este caso en galego, e eu entendo. Probablemente cando saques o teu discazo necesitarei uns subtítulos para entender que me estás contando. Sí. E transmitirásme igual, estou segura. Gracias. Porque moito falamos de fama, moito falamos de tal, pero por moito que ti fixeras covers, e por moito que ti aprenderas a lingua que fora, a clave aquí do éxito non é eso que xa bastante é. É o bozarrón que tes. Ai, gracias. É que é verdad, é que te imagina ti facendo covers e non dando unha nota que outra, igual, sabes, que decir? Pois paso moi mal con ese tema. Ostra, pero quero dicir que aquí hai un algo máis, sabes? E se ese público di, guau, como mola que fixo Laura, porque están vendo pois, a canción X, a canción Y, que teñen moi metida nos, porque forma parte, pois, eso, cancións que eles teñen moi presentes, que lles chama a atención que como ti as interpretas, como ti as transmites, o rollo que ti lle das, despois tamén as cousas como son. Ti, os teus vídeos normalmente, o primeiro que fas, lanzas un sorriso, xa, fun, se llena de luz la pantalla, empezas a cantar e dis ti, é normal, quero decir,
tes moito talento, as cousas como son, e tes moito potencial, e o que sucede en base a, pois eso, a que se che recoñeza, independentemente xa das metas que teñas ti, e do que ti busques e así, pero hai que estar cego para non ver que aquí hai pois un traballo e tamén hai un recoñecemento. Gracias, que xa estás MJ. conseguindo cousas é o que conseguirás se sigues achando. Gracias. Entón, eu quero Que Deus transmitir te isto. Isto a xente, xente de Galicia que nos está desescoitando. A ver, ahora non imos montar unha comunidade de fans de acosar a Laura pola rúa. Non fai falta. Sería gracioso. Pero, por favor, seguide é cando menos curioso e digno de coñecer e de saber o teu caso. Iba-te dicir, hvala ti puno. Que moitas gracias, hvala ti puno. Hvala ti puno. Hvala ti od srca. Od srca. Sí, de corazón. De corazón. Sí. Algún día, pa 4 frases. No, é que me encanta a pronuncia e o... Stvarno je lijepo. Ako mene pitate, bueno, esto sí que... Bueno, vou dicir un tipiño, non vou dicir que, pero... Uy, había outra vez. un tipiño, claro, porque aquí a xente que me coñece pero non tanto pode dicir, es este, pero non. Un tipiño pedíame que lle falara en croata. E deixámolo aquí. Sí. E deixámolo aquí. Encantado me hizo en plan de, joder, non entendo, que che podes estar dicindo que tal. Que non dijo que é a mente humana. Claro, eu non podo dicir que... Claro, Era non, tan gracioso. eu non podo dicir Para o min, para que no. che din algúns de a min pasou das linguas, sabes, de tal, eu iso non, pero sí que moitas cousas a mí pasa, o sea, non é amor a primeira vista, pero é obsesión co francés e tamén me pasa, a min falasme francés e eu sonrío. Sí, Básicamente. bueno, eu teño bo recordo del pola Pero miña profe, pero francés É moi joro, o sea, o francés realmente é unha lingua que para cantar é cero agradecida. Pero para cantar é para vivir. A mí, a ver, teño B1, saqueino pola... Mi máis non me acordo de como era o chisme, ai, Dios mío. A cousa é esa. Ai, bueno, por unha institución. A escola de idiomas, No. Sí. Teñen o centro. Sí. Que teño B1 certificado que se me presento ahora a Renault a traballar podo ter o meu B1 que o teño. Pero espero non ter que usar o francés al menos de forma profesional nunca, porque que horror. Acórdome facer os exames de verbos con Un Bego. saúdo a todos. Un saúdo aos francófonos. Es que tu m'aimes, c'est pas si je te... Bueno, que a miña profe facía os exames de verbos e me corrixía e me dicía, Laura, é unha pena porque se fora oral isto sería un 10, pero é un 3. Ostras. Claro, a mí un francés, mira, agora o ano que ven é optativo, hai e francés, italiano, alemán e portugués. Alemán encabezadísima. Wow. Encabezadísima porque francés non quero saber del, italiano non me gusta e portugués xa vou dar. Xa vas dar, sí. claro. Entón, fajo en Duolingo. Ich bin eine Frau. Como? Que facendo o alemán? O alemán? Ich bin eine Frau. Ich esse Brot. Dios, no. Ich lese ein Buch. No, ademais ti tes unha configuración de serie que xa é propensa a isto, a tema das Miña nai linguas. poñía moito nas canles de R cando era pequena. Ai, que acabo de dicir unha marca. Non pasa nada. Ui, claro, é que... Ai, seguro que o noso non patrocinador se vai cabrear porque patrocinemos a alguén que non nos vai patrocinar por anuncialo. Seguro que sí. Canles privadas. Poñía moito tele en francés, en inglés. Claro. E tal vez foi ese o comezo. Tamén che digo que en España sucede que como case todo é dobrado, pois moitas veces, porque en Portugal eu sí que vexo que, claro, a facilidade co inglés e así é espectacular, sí. Sabes? Entón, claro, nós estamos tan acostumados a ter todo... Anyways, English was like the first language that I learned on my own, and nowadays it's so hard to me to speak it. I feel so awkward talking it, and I'm trying to do it because I have like 3 subjects of English this year, but I hate it. Boli da govorim na hrvatskom, na srpsko-hrvatskom. Listening. Pista 1. Listen and repeat. And repeat. E ahora ti, soltasme. Bueno, dito cal... nada, eu... o dito... moitísimas... Bueno, aquí, se queres engadir algo ou hai xa algo que idala no tinteiro ou así para compartir coa xente. Bueno, se me permites, o único que querería enjadir é, por favor, faladelle os vosos fillos en gallego, por favor, gallego. Volo di unha rapaza que non, o sea, que non quero dicir worldwide porque non son worldwide, pero Europe-wide. Sí. Por favor,
salides de España e é outro mundo, falade gallego e segundo, sobre todo para rapaces novos, por favor, soñade. De verdad, en serio, totalmente en serio. Son sinsenta, non sei se di así, cilla non me mates, son sinsenta e, por favor, soñade, porque a min salvoume soñar e eu chego a quedarme co que vin na casa e non vou a ningún sitio. Pero soñade... E traballade, joder. Claro, soñade coa consciencia de que hai que currar. De que hai que currar e de que nin sempre, sabes? É dicir, ti soña é dicir, para camiñar con ilusión, mas pero non pensando cree. que, claro, é eso, cree en ti e cree no que tal, fai. pero non é dicir, soña e loita por iso. Claro. Pero ollo coas tazas de Mr. Wonderful, eso non. No. Eso no. Lo de la vida te da... Bueno, pero o de... A decir, ao que me refiero é... Porque eu entendo por onde vas ti, pero hai xente que di tú sueña e tus sueños se cumplirán. Non se cumplen, cumplirálos ti, sabes? Entendes ao que me refiero? Tamén se dixo, eu subo frases desas todos os días en Instagram. Bueno, non sei se máis pero... pero súbelas en serbo-croata, non nos enteramos. Entón eu paso chas. Digo eu, moi ben, sí. Modric é o único que sabe. Mira, Modric. Ibrahimovic. A outro día preguntei como decides este xogador e dime Nemanja Gudel. E yo, Dios. No, esa é outra. Nemanja Gudel, Molenbas. Nemanja. Esa é outra, os nomes dos xogadores é outro. Sí, pero que non pasa nada, que eu direi mal 1000 nomes, pero por favor, esa C cunha til, cun acento, que pregunten, que non pasa nada. Incluso Google te lo dice, sabes? Google te lo dice. Pero bueno. Gracias por deixarme enjadir esa última frase, MJ. No, mira, nada, eu darche as gracias por querer participar no podcast. Sí, que maravilla. Tía máis eu coñecíamonos de hai moito tempo, sí. Pero de forma virtual, casi como se eu fora unha croata máis aquí. De feito. É un placer coñecerte en persoa. Igualmente. Flipei aínda moitísimo máis contigo, que eu ás veces a xente así que eso de supernovas e vos coñezo precisamente de cousas de cando tiñades 15 anos, eu perdo a noción do tempo de en que momento estades, que estades facendo ahora. Claro. É que sigues sendo novísima, sabes, que eu non é un tema de idade, é que realmente digo eu, bravo, si xa des todo isto feito, que che quedará por diante? Sabes que por desgracia, que non sei cociñar e tampouco é un tema de idade. Bueno, me parece a mí... mira, o importante é que sepas cociñar pa que ti sexas can de digerilo. Como esa de pasta. Eso é importante, sabes? Entón, eso... Bocadillos e a sobrevivir. Efectivamente. Mira, hai moitos tutoriais en YouTube, podes velos dito isto, nada, o dito que moitas grazas por querer participar no podcast. Convido a xente eso a que saiban quen és, que te escoiten cantar e que saiban que iso, pois que temos aquí a Laura dende Coruña, con esta ida de olla sí. Que é unha ida de olla tremenda. É unha ida de olla. Pero foi moi feliz. E moitísimas gracias. Gracias a ti, MJ, de verdad. Gracias por unha conversa tan humana, porque a verdade é que un pouco cansado tantas que me traten como se fora un robot. Bueno, sí, é que as míticas entrevistas que che están preguntando. Bueno, pero eso, que sin ser eu Shakira tamén suele pasar. Entón, que me pasa tamén alá, pero cando alguén se toma o tempo de querer vir un pouquiño máis alá sí. E tal, eu agradezo moito, e na nosa lingua, pois, mellor que nunca. Claro. Pois nada, xente, vémonos no próximo episodio. Así que grazas por acompañarnos. Chao, chao. Chao. Canto Conto, un podcast de MJ Pérez.